Boa tarde a todos e a todas. Imos a dar comezo á sesión ordinaria do Pleno correspondente ao 25 de xuño de 2026. O primeiro punto na orde do día é a aprobación se procede do borrador da acta da última sesión, que foi a do 28 de maio de 2026, que se non teñen nada que sinalar sobre a acta, dámola por aprobada por unanimidade. Moi ben, grazas. Segundo punto, dación de conta das resolucións da alcaldía segundo expediente que se acha na sesión, o que tiveron acceso todos os grupos, grazas. E terceiro punto, cambio de uso urbanístico no Pexón de parcela dotacional, de dotacional sanitario a dotacional asistencial. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de data 18 de xuño de 2026, adoptou o seguinte ditame: aprobar o abeiro do disposto no artigo 42.5 da Lei do Solo de Galicia o cambio de uso dotacional sanitario previsto no Plan Xeral de Ordenación Municipal de Ribadavia por uso dotacional asistencial para a parcela catastral 06-18-34-6 NG. Publicar o presente acordo no BOP, no DOGA e na página web municipal. Remitir o presente acordo á Dirección Xeral de Urbanismo da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras xunto con 2 exemplares de licenciados da modificación. Tramitar a inscripción da modificación no Rexistro de Planeamento Urbanístico de Galicia. Sometida a votación, obterse o seguinte resultado: votos a prol PP, resérvanse para o Pleno PSOE, Bloque Nacionalista Galego e Ribeiro en Común. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Quenda para os grupos. Ten en primeiro lugar a palabra Ribeiro en Común. Boa tarde a todos, boa tarde a todas. Se alguén nos está vendo, pois tamén boa tarde para esas persoas. Nun día que, por certo, está justamente para estar na casa fantásticamente vendo este pleno, digo todo, dito sea de paso, antes do partido de fútbol. Ben, o tema que se nos plantea é un tema importante. Acabamos de ter na hora anterior unha reunión do padroado do asilo e xa se abordou varias cuestións ao respecto. En todo caso, esta sí é unha cuestión intrascendente, mellor dito, de burocrática, e non aporta nada ao proceso arduo e importante que é conseguir un investimento real da Xunta para un novo asilo. En todo caso, o que nos ocupa, nos vamos a absternos neste punto. Reiteramos o que xa dixemos en comisións. O noso grupo non está a favor de ubicar un novo asilo, ou asilo novo, mellor dito, na zona do Campo da Feira. Creemos que das poucas cousas urbanísticamente falando que quedan da Ribadavia máis bonita que tivemos, e que é probable que, se se urbaniza, pois acabará unha vez máis un goberno do PP escarallando as poucas cousas bonitas que quedan en Ribadavia daquela época. Xa o fixeron coa Alameda e agora é probable que o fagan co Campo da Feira, co vello Campo da Feira. En todo caso, para nós esa mellor sería unha zona verde, que moitas veces se dice porque estamos rodeados de montes, pero unha cousa é o monte e outra cousa zonas verdes, nada que ver, nin con xardíns, nin con parques. En todo caso, nós sempre apostamos pola inmediatez da zona de Santo Domingo. Había xa unha xestión feita de anteriores gobernos, de anteriores padroados tamén. Eu levo desde o 2015, pero aquí neste pleno hai xente que leva bastante máis. E, evidentemente, creo que xa tiñamos todo para facelo ali. Había un anteproxecto, había autorización de patrimonio, ou polo menos estaba moi avanzado. Despois supoño que o portado do PSOE pode avanzar máis porque ele era o alcalde naquele momento. En todo caso, a nosa posición é nítida a este respecto. E un segundo punto, e remato porque tampouco o punto dá para moito máis, e si nos parece importante, o dixemos na reunión do asilo antes, o reiteramos no pleno. Evidentemente agardamos que o goberno non actúe coas mesmas formas que actuou nun parecido cambio de uso urbanístico que fixo coa piscina, que prácticamente se usou como propaganda e pretendeu deixar creer a xente, a que se deixa creer, claro, de que a piscina prácticamente xa estaba feita e era unha gran idea cando era algo que xa contemplaba o Pexón. Eu pediría, que vou a ser breve, que polo menos se atenda. Entendo que se leve 10 minutos como algún, pois se poida interrumpir, pero se levo 4 minutos, 4 minutos calado tampouco é tanto.
Entonces, bueno, pediría, e en todo caso, a presidencia do Pleno é quen debe intervir nese sentido. E xa acabo. Desde o noso punto de vista, agardamos que o goberno do PP non faga o mesmo que coa piscina, co cambio de uso do solo da piscina. E non se faga só propaganda e máis xestión na sombra e menos propaganda. Grazas. Moi boa tarde a todos os compañeiros, a xente que está presente e a quen nos poida estar seguindo. Bueno, neste punto, a noso primeiro que se nos suscita é por que non se fixo isto antes? Ustedes seguramente terán a resposta, porque non se podía ou algo, ou porque o pensaron agora, porque claro, xa levamos aquí co goberno máis de 3 anos. Entón, esa é a primeira pregunta que se nos plantexa. Esperamos tamén que, como se acaba de decir, que non sexa un simple anuncio de, bueno, hai que facelo porque agora no Pexón hai que facer ese cambio urbanístico de parcela, dotacional sanitario, dotacional asistencial, polo cal xa descartamos totalmente que eses terreos que foron comprados polo Concello no seu día para un novo ambulatorio, o novo ambulatorio xo damos por amortizado co aquel arranxo fantástico que se fixo e todo o mundo quedou contentísimo, xa temos un ambulatorio, xa non está nin en zona inundable, está... Entonces, eso xa o damos por descartado tamén. Despois, hai que tratar tamén de ser realistas, porque cando no 2009 o PP voltou a Xunta, xa había un orzamento aprobado para un centro de saúde aí, e nada se fixo. Por iso que tampouco nos dá moita confianza que se poida facer este centro novo, que se poida ubicar aí, que si é verdade, e o decimos claramente, que si é verdade que daquela o BNG tamén era o sitio que contemplaba mellor que o de arriba, non hai por que negalo. Nos tamén o situábamos aí, mellor que arriba, por diversos motivos. Eu evidentemente non estuve naquele goberno, estaba na oposición, non participei en moitos dos estudios que se acaban de facer, de decir, pero incluso creo que se chegara a decir que non era factible por moitos motivos, que non iba a ser factible. E no seu día, o BNG tamén apostaba por ese sitio. Entonces, ahora vamos a ser coherentes, como nos gusta ser sempre, e imos a votar que sí, pero coa ilusión e coa intención de que realmente, tanto como se precisa, que non sea dentro de 20, nin de 25 anos, nin de 30, que poida ser unha realidade o antes posible. Grazas.
eu mesmo como alcalde había informado no padroado, unha axudante de cociñeira e 2 persoas para a limpeza. O que dixo vostede aquí, tamén está aquí, non sei se se recoñecerá ou non, pero dixo naquel momento que había que ter máis transparencia que os contratos de traballo e que o que se facía era unha forma encuberta de enchufar xente. Xa ten delito que mo dixera vostede. Eu só fago unha reflexión e unha cuestión. Naquel momento era tan complicado encontrar xente para traballar nese tipo de postos como pode ser hoxe. Quizás menos, pero unha cousa xa que empezaba a dar problemas. A pregunta é, vostede enchufa xente no padroado? Porque eu lle podo decir o que dice algunha xente que está ali traballando. Pero eu non lle vou a decir eso, porque non creo que sexan as cousas así como vostede as decía alegremente. Vostede só decía de min, eu de vostede non vou a decir eso, porque eu, dende logo, teño máis dignidade nesas cuestións. Sei o que costa conseguir personal para a fundación, e, polo tanto, eso, como outra cousa, é algo que a vostede perseguirá sempre. A min, dende logo, non me vai a encontrar neso, porque se lle digo que non é así. Lle digo, unanimidade e polo menos seguir na senda do camiño que habíamos empezado, pero xa vexo que non. Habrá quen o enmende, se se pode, e se non se pode, pois evidentemente cada un que faga o que estime correspondiente. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. En este caso exercería do portavoz do meu grupo, nada, simplemente comentar que estamos a falar dunha modificación urbanística duns terrenos que teñan unha calificación de suelo dotacional sanitario para pasarlo a dotacional asistencial. Ese é o cambio, co obxectivo e coa idea, como vostedes saben, de ter disposición de terrenos para construir unha nova residencia, que é unha cuestión que xa se dixo durante o debate, que todos somos conscientes da súa necesidade e que pois podemos ter diferentes puntos de vista sobre a súa ubicación, pero eu creo que nós, e xa digo, estuvemos tamén noutro período de 20 meses gobernando, vostede facía alusión ao ano 2020, daquela estábamos gobernando. Eu creo que xa neste pleno e en algúns outros órganos sempre manifestamos a nosa visión e o noso punto de vista de que o lugar adecuado era ese. Estamos en consonancia con ese criterio que temos de que o lugar adecuado é este e de que cumple coas características que entendemos necesarias para este tipo de instalación. Pois nós o que estamos facendo agora é simplemente adoptar un acordo para ter eses terrenos a plena disposición para poder construir aí unha residencia nova. Desto é do que vai o acordo, non vai de ningunha outra cousa. Polo tanto, nós evidentemente vamos a votar a favor porque, como dixemos xa hai moito tempo e seguimos defendendo agora, e en este sentido agradezco o voto tamén do BNG, porque tamén é certo que eles sempre defenderon que esa era unha ubicación mellor que a outra alternativa, e nós seguimos pensando tamén o mesmo, e por iso traemos este acordo a pleno. Nada máis, non sei se queren unha segunda quenda. Sí, grazas. Moi breve. Máis que nada porque saliron cuestións no debate que está ben que salgan, pero tamén me gustaría fixar posición. O anuncio de 24 novas residencias que fai a Xunta, fai no a Xunta. Entón, dá má sensación, tampouco teño moitos datos, os preguntei na reunión do padroado que tivemos agora, e na realidade confirma a miña sensación, que é que este goberno está á espera de ser agraciado como quen espera a lotería por parte da Xunta. O propio alcalde, vostede dixo na reunión do padroado, e concordo, lle dixen que concordaba, de que a plena disposición dos terreos xa están. Este é un cambio nominal, burocrático, e que leva un minuto. A disposición xa están, en canto o Concello queira. O que hai que poñer en valor, desde o noso punto de vista, non para urbanizar, pero é outra cousa, o que hai que poñer en valor é o traballo previo de outros gobernos anteriores, de adquirir esas parcelas. Eso sí é un traballo tedioso. En todo caso, eu reitero a cuestión. Pediría que non se faga propaganda con isto e agardamos, si o desexamos, a pesar de que esa non é a nosa ubicación, por cuestións de que o asilo é crucial
para Ribadavia, para unha parte da sociedade envellecida, pero tamén como xeneración de postos de traballo, por certo. Entonces, creo que sí, e con dous matices. Primeiro, agardemos que sea Ribadavia agraciada deses 24 que a Xunta vai a repartir por toda Galicia. E segundo, reiterar, polo menos desde Ribeiro en Común, e o decimos neste pleno e o vamos decir sempre, que a xestión do asilo ou da fundación e da residencia de maiores continúe sendo pública, estrictamente pública, que non se aposte por parte do goberno por outros modelos por moita maioría absoluta que teñan, porque entonces sí nos van a ter enfrente. Si eso non é así, van a ter todo o apoio, que este no goberno estemos nós ou este a dereita. O que temos claro é que sí que sería unha boa noticia, a pesar, evidentemente, de que para nós non é a ubicación. En todo caso, sería unha boa noticia. Grazas. Moi breve, simplemente. Eu creo que o anuncio dunha nova residencia creo que sería unha nova moi boa para Ribadavia e para todos os veciños, non só para nós. Eu preguntaba por que se fai agora este cambio e non antes. Bueno, se é verdade que hai a posibilidade de que veña da Xunta unha axuda para facer a nova residencia e con este cambio urbanístico se poida facilitar e pôr a disposición os terreos, pois mellor que mellor. E como digo, nós sempre equivocados ou non, sempre apostamos por ese sitio e imos seguir apostando por ele. Grazas. Dixo unha cousa ao alcalde que non é certa. O Partido Popular non mantivo sempre o mesmo criterio con respecto ao lugar. Ou eu leo mal, ou vostede no ano 2020 decía que home, está aí. Eu dígolle que o repase, non fai falta. Saliu en prensa vostede anunciando que había unha ONG ou algo similar que estaba disposta a ese tipo de cuestións. O dixo vostede, non o dixen eu. Entonces, eso quere decir que o lugar era o que era. Entonces, que ahora cambiaron de criterio, me parece ben, pero polo menos non diga que non o dixo, porque entonces eu xa lle digo que non é así. E máis, ademais se baraxaban varias ideas, estábamos no padroado. E logo, outra cuestión, o cambio que se anuncia, claro que sí, non é unha cuestión, creo que tan sinxela, entre outras cousas porque quero recordar que mira que non houve debate para urbanizar esa cuestión que cumplira a normativa para que se introducira no Pexón como zona dotacional sanitaria. Por lo tanto, habrá que ver se as cuestións son tan sinxelas de facer. En todo caso, hai outro erro de base que creo que non estamos entendendo ou non se está polo menos dicindo as cousas como son. Isto é un padroado e esta é unha cuestión que ten que decidir o padroado. Quero dicir con isto que veñan fondos da Xunta de Galicia non é o mesmo que nun concello que poidan ter outra teñan outra situación administrativa distinta e que poidan dotar dunhos terreos e despois que sea o propio concello o que poña a disposición os cartos ou a parte dos cartos que fai falta para esa parte que poida haber que financiar ou non. Con isto quero decir que terá que ser o padroado quen decida esa cuestión. Entonces podemos facer este cambio, sí, pero pode cambiar a composición do padroado despois. E pódese dar, por eso decía eu o da animidade, e pódese dar a situación tan complexa de que o cambio urbanístico este feito e o padroado este dominado por outros grupos políticos que ao mellor non decidan facer o mesmo e non decidan invertir neso. Entonces eso entende calquera que estuvera aquí e vostede leva tanto ou máis, non como a min, pero pouco por aí anda, e de alcalde máis tempo. Entonces non se confunda
que non é un simple cambio urbanístico, é un simple cambio de criterio e é unha decisión política de bastante calado. Non é certo que vostede está dicindo. Pero, bueno, como sempre, as cousas cada un as ve como estima. Pasamos ao punto cuarto, que é moción de Ribeiro en Común para a transparencia e bo goberno nas poxas públicas do Concello de Ribadavia. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de 18 de xuño de 2026, adoptouse este ditame que o Concello de Ribadavia realice un censo de inmobles en mal estado de todo o municipio, priorizando os núcleos históricos e os centros urbanos, incluindo a inspección e catalogación destes inmobles, que o Concello realice un plan de transparencia, comunicación e publicidade institucional de bo goberno local, informando a poboación local e público en xeral para atraer a potenciais compradores que queren rehabilitar. A publicidade das posas debe incluir a convocatoria a todos os membros da Corporación de Ribadavia. Que o Concello de Ribadavia solucione a situación dos seus inmobles e soares abandonados na zona monumental e retome as iniciativas realizadas polo anterior goberno. Sometida a votación o tenso seguinte resultado: votos a prol Ribeiro en Común, resérvanse para o Pleno, PP, PSOE e Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias, señor secretario. Quenda para Ribeiro en Común. Ben, a cuestión desta moción a traemos, xa o dixemos en comisión, o reiteramos, para garantir ou aspirar a ter un mellor grau de transparencia e bo goberno no Concello de Ribadavia, neste caso nas posas públicas ou subastas. E o facemos reiterando, xa o trouxemos en outro momento, xusto naquele escándalo onde un exconcelleiro foi o único que optou a unha puxa en San Cristóbal, exconcelleiro deste goberno, quero dicir. E, bueno, nos causou bastante escándalo ao noso grupo e creo que revuelo en xeral na sociedade. En todo caso, parece que o goberno este do PP non aprende, ou polo menos non se dá por aludido. En todo caso, a nosa labor como oposición responsable é que se den por aludidos. E, ao mesmo tempo, supervisar a labor de goberno e, sobre todo, intentar que a institución mellore, desde o noso punto de vista, en calidade democrática, que é do que vai esta moción. Nese sentido, nos constan que o Concello, mellor dito, este goberno continúa co proceso de subastas ou posas e previa venta forzosa de inmobles. Non sabemos baixo que criterio, non sabemos por que unhas vivendas sí e outras non, e en todo caso o que facemos, aproveitamos que se abren estes expedientes administrativos para centrar a atención en algo que para nós é importante, que Ribadavia debe, o temos dito en outros plenos, non é das peores vilas en absoluto, quizás das mellores en conservación. Xa non chegamos, estamos moi lonxe de escándalos absolutos como, por exemplo, Betanzos, pero non significa que non haxa inmobles en perigo e grandes ou zonas moi daniñas para o noso casco histórico. Entonces, desde o noso punto de vista, o que hai que facer é un plan obxectivo, onde se faga unha diagnose de cales son os inmobles que sí hai que intervir, e non que se interveñan a daquelas familias ou persoas que apenas se poden defender dun expediente de venta forzosa e ao mesmo tempo estamos detectando que hai inmobles de xente, incluso de moito diñeiro, que teñen os inmobles en moito peor estado que algunhas que están sendo froito ou vítimas destes expedientes de venta forzosa, e o que non nos parece de recibo é que uns sí e outros non. E máis si cabe cando hai veciños que teñen capacidade de invertir, de arreglar eses inmobles e non o fan porque non lles dá a real gana. Sin embargo, este goberno vai a atacar ou vai a abordar inmobles que evidentemente
hai familias que non se poden defender porque non están ou porque viven fora. O que non impide afirmar con toda a rotundidade polo noso grupo é que a nivel administrativo os expedientes que fai o Concello como institución son impecables e nos queremos sempre poñer en valor a labor de funcionarios. Pero que non é impecable, sino máis ben todo o contrario, é a escasa publicidade e propaganda e difusión que se lle dá. Mentras temos que soportar todos os días festas de mariscos e demais anuncios por parte do goberno en redes sociales, web e demais, cousas importantes como esta, silencio absoluto. E para nós eso non é nin transparencia nin bo goberno. Por eso o traemos aquí a este pleno. E é unha proposta constructiva, entre outras cousas, porque pensamos que esta é algo moi positivo para a institución. Vai a ser, ou debería, se así o fai o goberno, se non este o vindeiro da próxima legislatura que decida Ribadavia, entre outras cousas, porque canto máis transparencia se lle dá, non corremos o risco de que moitas se queden vacías. Algunhas se quedou, por exemplo, o que se fixo na Oliveira, porque eu creo que a xente, non só de Ribadavia, senón non se lle dá difusión, tamén corres o risco que pase como o da Oliveira. Ou se entera o listo do pueblo, como pasou co exconcelleiro, ou non se entera ninguén, como pasou coa Oliveira. Entonces, eu creo que o tema da transparencia debería ser obligatoria, polo menos para nós. E unha última cousa, e xa remato, entendemos ademais que non é coherente por parte dunha institución como o Goberno e como o Concello que se lle diga á sociedade e a veciños o que estou acabando xa, Vicente, estou acabando. O que non é tampouco moi coherente é que se lle diga aos veciños por parte do Concello o que teñen que facer e o que non teñen que facer, e mentras os inmobles que son propiedade do Concello están como están. E falo da Rúa San Martín e falo da Rúa dos Fornos. E máis se cabe, cando o anterior goberno de coalición de PSOE e Rubiero en Común, unha área que, por certo, levaba eu, puxo a venta pública con escrupulosa, por parte do goberno de coalición, escrupulosa publicidade e difusión. Escrupulosa. E grazas a ese proceso do anterior goberno, agora mesmo hai un hotel importante no casco histórico. O que antes eran inmobles que daba pena velos, agora é un proxecto cunha inversión importante por parte que é quen ten o único mérito a familia promotora, pero a realidade é que o Concello fixo os seus deberes e fixo ben. E o que non é de recibo é que este goberno actual parar ese tipo de procesos, nin tan siquiera lle deu alternativa, nin se buscou alternativas para eses inmobles, un auténtico desastre. A xestión do casco histórico por parte deste goberno é un auténtico desastre, desde o noso punto de vista. E xa non me quero acordar do plan Resurbe, que xa falaremos, que hai máis tempo para falar dese tema, que está estancado desde que chegou este goberno do PP, que tanto presumía dese plan, sin plan de dinamización desde 2023. Entonces, estes tres puntos, desde o noso punto de vista, non é solo un brinde ao sol, sino que consideramos que melloraría amplamente a transparencia, o bo goberno e o casco histórico de Ribadavia. Agardemos que salga aprobada e, se sale, que se execute. Grazas. Sí, moitas gracias e boa tarde a todos e todas que están aquí, que nos estén vendo. Ben, por parte do BNG, esa é unha cuestión que xa temos discutido en moitas ocasións, a necesidade de que haxa máis transparencia, de que o goberno, o grupo de goberno sea máis transparente a hora de publicitar que hai casas que se van a subastar ou terreos ou o que sea. E penso que en todos os puntos que expón Ribeiro en común e as cousas que se piden é algo no que estamos totalmente de acordo, de claridade nos criterios que se utilizan para designar que unha vivenda, un edificio ou un terreo vai a ser subastado. Eso é algo necesario porque de momento non está claro. Despois, que cando efectivamente un edificio se declara que vai a sair a subasta,
que se enteren e que se enteren os veciños. Non é normal que teñamos que andar buscando información no DOGA ou no boletín oficial da provincia, que eu cada semana que me olvido de mirar o boletín oficial da provincia me entra un pánico, digo, ai, Dios mío, que igual publicaron algo, é que despois teñades cantidade de publicidade nas redes sociales, pois, para todo outro tipo de eventos que son importantes e que me parece moi ben, pero que vamos, que isto tamén é importante e isto tamén non debería dispoñer en redes, porque senón explicai por que non poñedes isto en redes. Despois, con respecto a unha vez que se fai, o sea, cando efectivamente se sae un edificio para a subasta, pois non solamente que a xente se entere, que poida participar, etc., pero despois a persona que recibe que obtén esa casa, que inicie as obras, tal como ten que facelo no plazo de un ano, porque para moita xente é moi fácil dicir, pois mira, vou comprar aquí, vou comprar ali, de momento non lle fago nada, deixoas como están, se siguen en ruína, que sigan, e se caen derruídas, que caigan. O interesante é ter aí o terreno, que xa irá ganando valor. Iso non é o obxectivo da bolsa, non é o obxectivo de subastar, non debería serlo, porque o que debería ser é evitar a degradación progresiva de edificios que teñen un valor histórico importante e que poden servir para dar vivenda a unha familia, que isto é o máis importante, é que poida unha familia instalarse nesas casas. Entonces, o que non se pode facer é utilizar este sistema, que está moi ben a primeira vista, para despois especular e non arranxar as casas. Parécenos a nos. Despois, finalmente, vamos na parte de plan de transparencia de comunicación e publicidade institucional. Penso que hai ideas interesantes que sería unha boa cousa que o goberno pudera reflexionar sobre que é factible, ao mellor non todas son factibles, pero algunhas sí. Finalmente pensamos que esta moción ven moi a caída para o noso concello e, polo tanto, nos vamos a votar a favor. Moitas gracias. Bueno, primeiramente quería, eu si que non son dos que me escondo. O episodio que acabamos de sufrir aí abaixo non é nada agradable, non ten nada que ver con que a compañera estuvera petando, digo, porque ao final, claro, no, pero pensamos que foras ti. Entonces, eu só quero facer unha reflexión con isto. Eu como nunca, ou casi nunca non, iba a decir casi nunca queda mal, prefiero ser prudente moitas veces, pero quero decir que eu non suelo ser dos que me escondo. Entonces, digo unha cousa, desde o que nos coñecemos, pois probablemente as actuacións do Concello están ben, e nese sentido ten o respaldo do Grupo Socialista, o Grupo de Goberno, pero sobre todo teñen o respaldo do Grupo Socialista os funcionarios. E vou dicir por qué. Porque este tipo de cuestións non se producen se hai un goberno e un alcalde que dá a cara, vale? Entonces, sí, eu digo con coñecemento de causa, tanto un que está aquí sentado como alcalde como unha que estuvo aquí sentada de alcaldesa. E o que non vale para o que vale para ahora tería que haber valido para antes. Quero dicir que todos tuvemos problemas con determinadas cuestións e determinadas situacións. O que non vale cando sales aí fora, que a nós nos valdría ahora para chegar e empezar a decirlle a certa xente que o que dicen é verdad ou que pasa porque pasa, vale? Que se facía antes, con outras cousas bastante máis graves, porque eu aquí me enfrentei a agresións e cousas similares, e o saben os funcionarios, pero antes de que pasara eso cos funcionarios, había un alcalde que salía, unha alcaldesa a dar a cara. Entonces, o alcalde que ten que facer é eso, vale? E non escudarse nos funcionarios. O digo como reflexión, porque eu apoio, xa o digo, e o volvo a repetir para que quede claro, apoio as cuestións que fai o goberno con determinadas cousas. O que non apoio é esconderse detrás dos funcionarios. Nesta, que é unha situación anecdótica, pero para min bastante
Bueno, estou falando de que houve xente aquí que quería entrar ao pleno e que viña con malas intencións. Bueno, eu o que quero dicir, despois o falo. Home, que non podo dicir outras cousas, vale? Entón, o alcalde sabe do que falo. Entonces, eu o que quero dicir é que estas situacións non se deben producir, e para que non se produzan hai que evitalas antes, é o que quero dicir. Digo yo ao alcalde, é unha reflexión para o alcalde, e sabe ben de que estou a falar. En todo caso, porque ten escritos e demais que están no Concello, en todo caso, non digo que os comparte, falando do tema en cuestión, do tema en cuestión non podo falar máis do que xa falamos en moitas ocasións. Non entendemos, de verdad, eu non entendo, se a min alguén me explica, o podo chegar a comprender, pero non o entendo. Creo que é a segunda vez ou terceira ou cuarta que veñen este tipo de mocións aquí. As trouxo o BNG, as trouxo o Brais, nós xa non as trouxemos, pero as manifestamos. Digo que hai cousas que non entendo, que é porque non se fai, ao mellor, máis publicidade, como decía Brais, cando hai a posibilidade de facelo. Eso ou nos leva a pensar mal, ou nos leva a pensar que hai deixadez e que o mellor é por eso, ou porque non se quere. Pero, bueno, é un pouco extraño que se produzca a deixadez cando se leva insistindo nun tema tanto tempo. E ao final, de verdade, eu digo, é que ao final o tempo acaba dando razóns. Primeira, é máis importante, a legalidade deste tipo de cuestións nacen con un propósito, que o propósito, por exemplo, un local de hostelería, hospedería ou como que iramos chamar, que con eso, como dice el outro, empezou todo, e creo que é unha cousa boa para Ribadavia, moi boa, e que é un exemplo. Non quero evidentemente andar con nombres porque hai outros que fan cousas moi boas tamén, pero creo que sí. Pero hai outros exemplos de que a legalidade que se cumpliu nese sentido, noutros non se cumple, e se cumple para especular ou intentar especular, e eso non pode pasar, porque se un local, se un inmoble se pon a poxa pública para que se faga unha reconstrucción ou unha reforma, que esa é a base da cuestión legal, que por esos funcionarios conseguiron facer unha cousa que ademais nos preguntan noutros concellos, tamén hai que decilo, e non pasa nada, xa teño dito outras veces. Non entendo despois o outro proceso, non o entendo, e como non o entendo non quero desconfiar, pero digo que non teña que volver isto máis aquí, porque de verdad, entre que é un pouco cansino dicir sempre o mismo, que aínda por riba, cando as cousas che dan, o tempo che dá a razón, como pasou co tema de Vilas Vivas aí abaixo, cun dos locales que tuveche desde cambiar de sitio, porque o dixemos aquí, pois creo que non é razón para non seguir facendo caso, polo menos as mocións que traen os compañeros. Eu xa o vexo así, xa non digo nada máis, porque nós, no termo urbanístico, evidentemente, en todo o casco no seu conxunto, xa temos a nosa perspectiva e xa sabemos o que pasa con outro tipo de cuestións. Pero aquí, de verdade, hai cousas que non comprendemos, nada máis. Moi brevemente, porque como ben dixeste, xa non é a primeira vez que ven algo deste tipo ao pleno, e o noso caso, bueno, empezo anunciando que o noso voto vai ser a abstención, pero a nosa posición é a mesma que da outra vez, que é deixar claro que o procedimento é un procedimento totalmente transparente, cumplimos escrupulosamente a legalidade, tendo en conta que son procedementos moi específicos, é dicir, non se trata de que o Concello venda un solar como poden ser da que son da súa propiedade, é dicir, son propiedade de outras persoas, pois non sei, pois que ao mellor esas persoas non queren que se faga publicidade, por exemplo, non deixan de ser unha venta como unha expropiación. Entón, o noso criterio é seguir con todos o mesma vara de medir, e así o seguiremos facendo, nada máis. Moitas grazas.
Si queren unha segunda quenda ou damos o peche a Ribeira en Común? Si, non, xa, pero queren unha segunda quenda? Si, ben. Bueno, eu con este punto que estás a decir agora, a verdade é que non o entendo. Non o entendo, porque se unha vivenda vai a ser subastada, pois vai a ser subastada. Canta máis xente se entere, máis posibilidades ten a persona, os donos ou donas ou familiares, ou vamos, ten máis posibilidades teñen de conseguir un precio mellor. Donde non teñen posibilidades de conseguir bo precio é cando solo se presenta un porque non se enterou ninguén. E falando da casa que mencionaba en Brais, a famosa esta primeira que nadie se enterou de como foi e como pasou, oye, que será de meus bisavós, a mí me podría haber interesado, como a min calquera dos 10.000 bisnetos que había desa casa, non nos enteramos, non se enterou ninguén. Entón, despois, o que ofrece o mínimo e non queda máis remedio que aceptar ese precio. Por eso, é no interés dos vendedores, aunque se quede en secreto de que a quen pertenece esa casa, pero é nos interés do que vende que o sepa moita xente, porque entonces teñen posibilidade de recibir mellor precio. Polo tanto, o teu argumento, Mariluz, a mí non me cadra. Moitas gracias. Ben, boa tarde a todos e a todas. Sobre a resposta que dixo a concelleira, pois estamos falando de subastas e bens inmobles municipales que deben ter transparencia, como pide a moción, suficiente para que se enteren, para garantir pois que haxa unha concorrencia pois libre e que calquera persoa interesada poida participar pois desta subasta en igualdade de condicións. Entonces, non pode resumir todo en isto de que hai familias que co mellor non están interesadas en que se sepan, porque eso non vai así. Vale, entonces eu creo que a moción está ben clara e o que pide é transparencia e tena que haber, se lle debe dar a publicidade que se exixe, nada máis. Que non son bens municipales, claro. E a transparencia dase ya que exixe a lei a que marca o procedimento. O procedimento non é unha venta normal, necesita uns pasos que hai que seguir, uns pasos que leva tempo e a transparencia e os pasos lévanse os que manda a lei. Nada máis, gracias. Pero non ten nada que ver o da familia de que non sepa que como te expresaches. Remato, concordo coas intervencións de Bloque e PSOE e bueno, como grupo autor da moción vou a pechar. Francamente, os argumentos que expresa non a concelleira portavoz, senón os argumentos que atopou o goberno para decir son alucinantes e ademais non obedecen á realidade, non se asustan á realidade. Primeiro, legal sí, xa o dixemos na moción, o dixemos na nosa intervención, o dixemos sempre, pero sobre todo por respaldo ao traballo dos funcionarios. Pero non é transparente. Podes decir que transparente, non é transparente. Isto punto 1. Punto 2. Non é este procedimento o que marca nin o procedimento nin a lei. Iso é mentira. É mentira. O procedimento non marca que non se poida anunciar. E máis, anunciar se podería facer porque é legal anuncialo. Por lo tanto, non o facedes porque non queredes. Ou por desidia, como aquí se dixo, ou por outras cousas bastante peores, como a que este grupo se atrouxo aquí. E se dice, non é a primeira vez que isto ven aquí, e se dice dunha maneira un pouco tendenciosa e un pouco casi pesorativa, como deixa de aburrir que xa a segunda vez que atrás aquí. Efectivamente, a primeira trouxémola polo tema da casa de San Cristóbal do exconcelleiro, que comprou o exconcelleiro, e esta é a segunda vez que o traemos porque daquelas pedimos unha cousa que non se cumpliu. E, polo tanto, se algo non se cumple, vamos a traer as veces que faga falta. Que sea a nosa labor como oposición, como grupo municipal deste pleno. Entonces, non entendo, máis ben debería ser algo negativo que o goberno diga non é a primeira vez que se trae aquí. Porque se xa se aprobou con anterioridade e seguides nas mesmas, eu vos convido a que en lugar de
podas tervos, votedes en contra da transparencia e do bo goberno. Sede coherentes. Porque senón, evidentemente, dentro de X meses, ou Ribeiro en Común, ou Bloque, vamos a traelo e vades a volver a dicir, non é a primeira vez que se trouxo aquí. Pero non é culpa nosa, nin de Bloque, nin de Ribeiro en Común. É culpa vosa. Entonces, eu pido un pouco de coherencia. E, ainda que non me queda tempo, un matiz, porque o punto 3 tamén é claro, que o Concello soluciona a situación dos seus inmobles abandonados na zona monumental e retome as iniciativas de solución do anterior goberno. O que non é de recibo, porque este tema eu xa o trouxen aquí, isto tamén o trouxen, non é a primeira vez que o traigo aquí, o tema do Resurbe. Está paralizado desde que vostedes volveron ao goberno. Nos fixemos un plan de dinamización que vostede, señor alcalde, dixo, non, é que o tuvemos que pagar. Non, perdón, estaba xa comprometido en decembro do 22, se entregou en decembro do 22 e vostedes pagaron en forma, en tempo e forma no 23. Pero é que hai un escrito que o sepan todos os concelleiros e xa a cabo, hai un escrito, un único escrito de xullo do 2024 do IGUS pedíndolle información a este goberno sobre o Resurbe. Fai 2 anos. En 3 anos non fixeron nada, pero que fai 2 anos que hai un escrito do Resurbe que mo entregaron esta semana e non fixeron nada e pretendían inxuriar ao anterior goberno que sí fixo o plan de dinamización. É alucinante a deixadez deste goberno co tema do casco histórico e da zona monumental de Ribadavia. Agardo que neste ano cambie e senón espero que quen cambie sexa o goberno nas próximas eleccións. Grazas. Especial de Contas en sesión de 18 de xuño de 2026 adoptouse en ditame que o Concello de Ribadavia realice un plan técnico de podas pequenas de reforzamento das árbores e da súa hixienización realizado por personal especialista, especialmente alrededor da Ponte de San Francisco. Que o Concello realice unha campaña didáctica por varios medios, sinalando a importancia das árbores da Ribeira e de manter os nosos espazos naturais limpios, que inclúa vigilancia, papeleiras, multas de coerción e nova señalización que proíba o acceso a vehículos aos camiños fluviais a residentes. Que o Concello de Ribadavia reitere a Consellería de Infraestructuras da Xunta o acordo aprobado polo Pleno para a mellora da Ponte de San Francisco de Ribadavia, da que a Xunta é titular. Que o Concello de Ribadavia lle recorde e reclame a Confederación Hidrográfica as melloras ás que se comprometeu no noso municipio ainda están pendentes. Sometido a votación o tenso seguinte resultado, votos a prol Ribeiro en Común, resérvanse para o Pleno, PP, PSOE e Bloque Nacionalista. Grazas. Tenda para Ribeiro en Común. Ben, pois, esta é outra das cuestións que empeorou con vostedes no goberno. E hai que decirlo así de claro. O que é o coidado e a atención do camiño fluvial do río Avia, sobre todo no seu tramo máis urbano, que é entre a Veronza e a Ponte do Ferrocarril, por decirlo de alguna maneira, ou o Pantalán ou a antigua Barca, para entendernos. Empeorou sustancialmente. Coches invadindo un paseo peatonal. A única xestión deste goberno foi chantar unha bandeira que queda, desde o noso punto de vista, ata ridículo, porque non se fixo ningún tipo de mellora. Si fora, digamos, o punto final dunhas melloras dunha senda natural, estaría ben a bandeira. Non digo que non, pero se esa é a única medida deste goberno, apaga e vámonos. Podemos falar o mismo de que se acumula leña que alguén cortou. Hai particulares que cortan leña e a deixan ali, e incluso veu a Confederación Hidrográfica, cortou ali unhas árbores que non debería cortar e levan 3 anos ao pé da Ponte do Ferrocarril. Unhas cousas alucinantes. Despois, veciños reclaman que se fagan podas pequenas a carón ou arredor da Ponte de San Francisco para que se vexa un pouco tanto a ponte como a visión panorámica da zona monumental. Resposta, por suposto, off the record e por detrás, non en público, de que iso depende da Confederación. E se crea e se corre o bulo, supoño, intúo de onde saliu, de que iso é da Confederación, non é do Concello.
cando estaba a esquerda no Concello, todo era responsabilidade do Concello. Ahora que está o PP, nada é responsabilidade deles. Isto tampouco. Entonces, insisto, teñen que ser podas pequenas, as árbores hai que protexelas, e é bo para as árbores, pero tamén para a vistosidade da zona monumental. E unha última cousa, que para nós tamén é importante, hai cousas boas de que o mellor temos unha piscina pois que quedou obsoleta, aínda que foi boa no seu día e cumpliu a súa función. Por certo, vai abrir mañá, xusto cando facía calor éramos a única vila importante coa piscina pechada, ahora que chove, pois vai o goberno a abrir a piscina. Non sei se non sei se eso ten algo que ver ou non. A realidade é que as áreas fluviais do río Avia, as zonas de baño, están se enchendo, algo positivo. Pero ten algo negativo, que se están enchendo tamén de lixo. Entonces, nós o que pedimos, e sabendo que isto obviamente non é culpa do Concello, nin do Goberno, nin tampouco da Confederación, é unha campaña de sensibilidade ao respecto. Primeiro de sensibilidade e segundo de sanción se non se cumple. Da mesma maneira que apareceron como se foran fungos e setas carteliños no medio do monte prácticamente dicindo que hai que recoller as cacas dos cans, cousa que está ben. O cartel era para a zona urbana, pero bueno, está ben que se deixou o recado, porque, visto lo visto, siguen moitos veciños sin cumplir, a maioría cumple, como se pode ver nas papeleiras cheas, pero moitos, algúns non cumplen. Sea como sea, algo así habería que facer. Unha campaña de sensibilización á xente nova de, oigan, non tiren as cousas, porque mañán van a ter que vir aquí a bañarse outra vez. Isto xa é o primeiro. E segundo, despois desa campaña de sensibilidade, se non causa efecto, obviamente hai que empezar a sancionar. E o mismo falo dos coches. Insisto que a única testemunha que queda de que se intentou facer algo no seu día respecto ao asunto é a sinal que hai no inicio do tramo da Veronza, a altura do Amando, para entendernos, hai unha sinal que pon evidentemente que é de tráfico restringido. Hubo tamén baixando da Guardia Civil do Campo da Feira hacia o río e esa durou unha semana aproximadamente. Insistimos en que hai que blindar ese camiño de coches. E insisto en que unha cousa que poidan ir residentes ou persoas que teñen ali finca, como non pode ser de outra maneira, e outra cousa é que vayan turistas todos os días, porque eu paseo todos os días por aí e hai 2 ou 3 veciños que van, pero o resto son coches de xente que é allea á zona. E iso é o que non pode ser, porque ao final, ahora cando chove, o camiño, como estades vendo, desde que o arranxou o anterior goberno en 2023 non se volveu a arranxar realmente. Ora o que se fan é chapuzas e cada vez que pasan coches e chove volve a haber furados por todos lados. Eso por un lado, e cando non chove é insoportable andar de paseo por ali, e creo, e o que me sorprende que non haxa veciños que protestan con máis ahínco o respeto, e cada vez que pasa un coche se levanta unha polveira que parece aqueles rallies de antiguamente en Portugal, horribles. Entonces, hai que proteger as zonas verdes, hai que proteger os paseos peonís, hai que proteger as sendas naturais e fluviais, e todo o demais, desde o noso punto de vista, é propaganda. É propaganda. Comecen, señores do goberno, a xestionar dunha vez, levan 3 anos e ainda non xestionaron nada ou apenas nada respecto a ordenanzas, tráfico, protección ambiental, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces, bueno, nos esperemos que esta vez sea a última que traemos esta cuestión aquí. O digo porque o dos coches no camiño do río, igual que dentro do casco histórico, hai que vixialo. Hai que vixialo, porque senón non vale para nada e o que estamos é perxudicando gravemente un recurso importante que temos, que é a zona verde e a zona monumental de Ribadavia. Os veciños estamos descontentos e os que nos visitan tamén. Damos unha pésima imaxe. Agardo que sea así. Grazas. Bueno, moi de acordo en que todos temos que realizar cuidados, evidentemente.
pero estes cuidados teñen que ser durante prácticamente todo o ano. Isto é como os incendios, non vale que agora veñen as brigadas e xa está todo solucionado, que para min chegan tarde, de todas formas, chegan tarde, pero isto ten que ser un traballo de todo o ano, porque cada ano vemos que está todo máis descontrolado, os invernos, este inverno choveu bastante e chega de todo, polo río chega de todo, de todo, de todo, hasta cousas que non queres atoparte. Entón, acabas de decir, as beiras dos ríos son moi bonitas, tanto aquí, na zona urbana, como na zona das parroquias, porque temos zonas maravillosas. E eu xa cheguei a pensar se é mellor telas abandonadas ou telas ben, porque se estés abandonadas todo o mundo te critica, todo o mundo di, pero Dios mío, pero por aquí non se pode andar, pero estar ben, despois ves que non se cuidan realmente, non se cuidan, o que acabas de decir, a xente vense a bañar, deixa todo por ali. Coches, bueno, coches a 80 por hora por un camiño de terra, e por din, que mal cuidado tendes este camiño. Home, entre todos haberá que cuidalo. Pescadores, que tamén o dixeches unha vez, se hai 10 pescadores, hai 12 coches, porque algúns hasta trae outro, entonces eso sí que había que limitalo e vixialo, porque tamén é unha cousa que degrada moitos espacios. Claro que te podes ir bañar, claro que podes ir pescar, pero Dios mío, respeta un pouco, que despois entonces decides e protestades de que está todo cheo de árbores. Confederación, hai que lle pedir permiso, eles cortan, pero ala ti que cortes, non? Se non tes o permiso, evidentemente hai que lle pedir permiso, pero eu creo que hai moitas cousas que, como se di nesta moción, caen de caixón. Dentro do BNG tamén temos pedido que esa vista que todos reflexamos en moitas fotos e incluso cando nos fai falta sacar unha foto aí, pois que eu creo que merecen unha poda feita en condicións para que a vista sea mellor, respetando, por suposto, os árbores e respetando sin facer unha tala nin unha corta moi... Eu que digo, que ten que ser un traballo de todo o ano, non se pode chegar agora a esta época e acordarnos de, como digo, de Santa Bárbara cando trona, porque que pasa? Agora hai outros traballos moi importantes que tamén hai que facer, como é atender se hai un incendio, como é atender os desbroces nos povos, porque hai festas en todos os sitios, e os povos teñen que estar preparados, e moitos povos aínda hoxe non se lle tocou a unha erva, moitos, bueno, moitos non, algúns, bueno, pero 6 se quedaron excluídos, 6 parroquias, e algún pobo ainda non se lle tocou, despois direi cal. Imos a votar a favor. Bueno, nós tamén imos a votar a favor. Hai unha cuestión que preguntamos outro día nas comisións e que o titular da mesma non nos supo responder. Non sei se o alcalde ahora nos podría responder ou non, ou tería que sabelo, evidentemente, que é o seguinte: se hai algún escrito, algunha petición que se lle fixera a Confederación de dúas cousas, tanto das brigadas, primeira, se se pediron brigadas para limpiar os cauces dos ríos, porque esa en realidade é a función das brigadas. Esa é a primeira cuestión que querríamos saber. E segunda, se se fixo algunha petición co que se está falando por parte dos outros grupos de algunha poda, pois unha poda evidentemente que sexa sensata. Si eso non o podes contestar de principio, pois xo agradecemos, porque evidentemente así o debate pois vai por outro camiño nese sentido, para nós, polo menos. Non sei se eso se pediu. De moda si se ten pedido facer, non que revisado de brigada, a brigada de limpeza de leito do río, porque non teño moi claro, pero tanto podas como condicionamentos de cauce si se teño solicitado. Vale, bueno, pois en todo caso non sei se se solicitou, cando se solicitou, e se se solicitou, pois que se revise, porque outro día falo das brigadas por unha razón. Unha cousa
Sí. Están, de feito, traballando estes días en perseguir de Traxa. Sí, que é quen traballa. Vale. Pero por iniciativa propia ou porque yo pedimos nós? Vale. Perfecto. No, o digo porque precisamente era esa cuestión que nos salientábamos cando foron as comisións. Nos evidentemente moitas veces non estamos de acordo con actuacións que poida realizar a Confederación Hidrográfica desde o punto de vista, non somos técnicos, pero sí que é verdad que podemos estar en desacordo independientemente de quen goberne, non é de agora, pero tamén é verdade que o decíamos, se as brigadas se piden con un tempo de antelación e demais, gobernos anteriores o fixemos e creo que deu bo resultado, polo menos se veía o río, o decía a xente, eu sempre o digo, home, se ve o río. Bueno, pois son cuestións que se poidan facer. Con respecto ás podas, sinceramente, simplemente, e aí é onde está o cerne da cuestión. Porque me consta que ademais se ten feito algunha petición dese tipo. Se iso se fai a Confederación, quero dicir, se se lle pide unha poda en zona urbana, a Confederación vai a contestar que sí, pero rapidamente. O que vai a dicir o Concello é que fai unha especie de comunicación previa onde o Concello pode executar ese tipo de cuestións. Polo tanto, eso que estamos dicindo, ou que está dicindo neste caso o grupo propoñente, non creo que sexa unha cuestión tan difícil. Quero dicir, porque agora sí que eu podo entender o da fauna e todo o demais, que, como digo, non xogamos a técnicos, pero é que agora están fora de sí os árboles, entonces eu creo que eso sí se pode abordar. E xa digo, non se pode decir, eu non sei se se dice ou non, aí xa, noutras cousas sí que teño constancia, neso podo imaginarmo, e incluso moitos xa dicen por propia iniciativa nas redes, non, é que a Confederación non hace nada, non, é que a Confederación nese sentido non ten competencias. Con eso, pois se o facemos, a mí me parece que é unha gran labor que poidan facer as brigadas municipales neste momento, porque é que as ramas chegan xa a parte da ponte, hai pouco menos que a xente xa pode enganchar as ramas perfectamente, e xa non é só unha cuestión visual, que tamén, sino unha cuestión incluso perigosa. E digo por qué? En 2 meses que pronto pasan, vamos a ter un dos maiores eventos que hai en Galicia e que ten connotacións a veces que son complicadas. Entonces, bueno, ese tipo de cuestións se deben abordar. E despois, outra cousa que si é verdade que tamén se dixo, pero non porque se diga, insisten moito os grupos que teñen proposto, eu o vexo. É verdad que tamén hai que decir que hai moita menos capacidade de ao millor controlar que había antes. Por qué? Porque temos hoxendía 2 policías locales, se non estou confundido. Entonces, é moi difícil, evidentemente, facer unhas funcións dese tipo. Ahora ben, é verdade tamén que levamos dito que ese tema se tiña que abordar con anterioridade, polo menos reforzalo un pouco. Non vamos a poder nunca ter o gallá, non vamos a ter os 9, polo menos de momento, os 9 policías locales que chegou a ter anteriores gobernos. Non, seguramente, xa digo, o gallá os tuéramos algunha vez, porque eso significaría que o pobo se multiplicaría por moita máis xente. Ahora ben, entre eso e ter un servicio totalmente precario, hai unha diferencia. E o servicio precario, eu en algunhas cousas teño clarísimo como se soluciona. Ahora, non lle vou dar eu, non lle vou decir eu ao Concello que ten que facer. Eu tería claro, e o que faría neste momento. O tería clarísimo. O fan outros concellos, de distinta ideoloxía, e polo tanto non é tan complexo.
En todo caso, cando falo dos coches outro día fun por ali, bueno, eu acostumo a ir por esas zonas a correr, Brais vai a pasear, eu, de verdade, da bandeira é un pitorreo, e digo por qué, Brais facía hincapé no da bandeira cando depois temos aquelo medio abandonado. Eu xa non entro neso. Ahora, de verdad que outro día, o que pasa é que non me dá a cabeza ni me dá o tempo, porque claro, como iba nesa dirección e cando vexo outra vez o dos cans, de verdad, é que non me dá o móvil, vaime toupar de tanta cousa, porque vexo esa señal e de repente te atopas unha señal rodeada, unha bandeira rodeada de vehículos e con xente ali cas portas abertas e tal, é verdad, é kafkiano. Entonces, ou facemos unha cousa ou facemos a outra, entendades? Ou quitades a bandeira de momento hasta que demos controlado esa situación, ou non poñamos unha bandeira deso. É como se poñemos unha bandeira de que en esta playa non se pode fumar e vemos a todos co cigarro na boca, digo eu, ou que non pode haber cans e de repente están nos saltando encima dos nosos sitios. Pois isto é un pouco mesmo, se poñemos como zona maravillosa para que a xente vai a pasear e que nos atopemos que casi non poden pasar, pois non ten moito sentido. Entonces, o que lle pido ao goberno, xa digo, é sentido común. Xa vexo tampouco que o da bandeira tampouco é que se fixera moita publicidade, porque de verdade, se fazer publicidade, non sei o que pasaría, pero digo, falando en serio, hai que tomarse un pouco máis en serio as cousas. Eso é o tema do que outro día dixemos, e vamos a facernos algunha cousa nese sentido, home, pero o tema do parque canino é un escándalo. E non é que a mí me criticabades, xa digo, non é que sempre, porque estaba pechado un grifo de auga, e se nos criticaba. Entendes? Entonces, cando ahora ves aquelo, dices tú, bueno, onde está o espírito crítico ou onde está, polo menos os que tiñan animales, porque a mí foron os que me viñeron aquí a decir que había que facer un parque canino, e eu dixen, pois me parece unha boa idea, sí, me parece unha boa idea, é máis, porque ademais ao mellor non se mezclan cos nenos, cas persoas e con todo demais en zonas que deben estar habilitadas para eles. Me parece unha estupenda idea, e levou tempo, executou o alcalde, pero sabe perfectamente que xa viña de atrás. E tela nesa situación de abandono, alcalde, sendo vicepresidente, eu non o entendo, de verdad, ou se quita ou non o podemos manter así, porque é unha vergonza, de verdad, eu digo, eu pase por ali se quere, e mire, pero bueno, e con eso, con outras cousas. Gracias. Independentemente da exposición de motivos que podemos testar a favor ou ter unha discrepancia en algún punto expresado, pois a moción propón tres puntos de acordo, vémolos totalmente asumibles, tamén, bueno, pois se hai algún tipo de melloras que podamos facer, pois collémola con de bo agrado, e polo tanto o noso voto vai ser a abstención. Nada máis, gracias. Para o BNG, non sei se queren unha segunda quenda, se non damos yo peche a Ribeiro en Común, non? Pues quenda de peche para Ribeiro en Común. Ben, grazas. En todo caso, cando estou a favor de algo, voto a favor, non a abstención, pero se agradece polo menos que poida sair aprobada, e se non se cumple, que o que eu presumo, pero non porque desconfíe de vostedes da súa pouca capacidade de xestión, sino porque é o que me está dicindo a experiencia nestes anos. En todo caso, e xa remato, si importante é non só que se aprobe, sino que se execute. Varios matices, porque se dixeron moitas cousas e saíron a debate varias. Primeiro, esta moción fala dunha competencia estritamente municipal en zona urbana. Non se quere meter, como están as ribeiras, en San Cristobo, en Valdepereira, en Persigueiro ou en Francelos, que están fatal.
pero eso evidentemente é o tema confederación. En todo caso, na zona urbana é municipal. E un aviso. O anterior goberno, non me lembro, no 2022 e 2023, o anterior goberno orzamentou unha partida de 10.000 euros para limpar a ponte de San Francisco e facer esas pequenas podas. É dicir, estar no goberno posibilitou iso. Un aviso para o actual goberno, un aviso, un consello. Deixaron pasar 3 anos, desde o noso punto de vista erradamente, pero a nós nos resultou difícil atopar empresas especializadas que levaran a cabo esa limpeza. O digo honestamente. A intención era clara do anterior goberno, orzamentalo, pero non é doado a atopalo. Teñen 9 meses casi, máis dun ano, ou menos dun ano, pero entre 9 meses e un ano para facelo. Se non o fan, evidentemente agardo o seguinte goberno, que agardo xa de esquerdas, o realice. Con tempo, porque, insisto, francamente, non é doado a atopar a empresas especializadas. E, por último, e algo moi importante, a todos nos gusta ir a paseos fluviais, poño por exemplo, o do río Arnoia en Arnoia, claramente con pivotes e os coches non poden pasar. Eu non estou dicindo que se establezcan eses pivotes en todo o camiño do río Avia, pero hai tramos que é obligatorio poñelos. E hai outros tramos donde aí si hai fincas que unha de dúas, ou se pon sinalización, porque decía o PSOE de que é certo que hai pouco a policía municipal, a veces non foi falta poñer policía municipal, basta con tomar medidas contundentes. Pero non há nada inventado, non inventaríamos nada, é que están en todos os paseos fluviais do mundo, menos en Ribadavia. Entonces, os coches non poden andar por zona fluvial, punto. Se é unha senda natural non poden haber coches. E pode haber tramos de servicio para propietarios de fincas e casas, con unha chave ou con unha autorización, nada máis. E o resto son excusas. E xa está ben porque levamos demasiado tempo así. Agardo que esta sí sea a última vez. Grazas. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de 18 de xuño de 2026, adoptou o seguinte ditame: que o Concello de Ribadavia se una ao Concello de Arnoia para exixir compromisos reais da Deputación e Xunta para mellorar a ponte que une ambos municipios, que o Concello de Ribadavia exixa un compromiso de investimento real á Deputación e Xunta para mellorar esta estrada provincial e a súa ponte, que o Concello de Ribadavia lle traslade este acordo á Deputación, Concello de Arnoia e Xunta a Consellería de Infraestructuras, que o Concello de Ribadavia reitere a Consellería de Infraestructuras da Xunta o acordo aprobado polo Pleno para a mellora da ponte de San Francisco de Ribadavia da que a Xunta é titular. Sometida a votación, obtense o seguinte resultado: votos a prol, Ribeiro en Común, resérvanse para o Pleno, PP, PSOE e Bloque Nacionalista Galego. Secretario, quenda para Ribeiro en Común. Ben, francamente esta moción non tiñamos pensado traela, entre outras cousas porque a nosa media de mocións está en 2 por pleno e creo que está por ahora ben, a legislatura tampouco dá para moito. En todo caso, atraemos cunha cuestión de sensibilidade cos veciños, de algo simbólico e de apoiar desde o Concello de Ribadavia os veciños de Arnoia, que son os máis beneficiados de que se mellore esa ponte, pero non os únicos. En todo caso, é unha declaración que agardo salga aprobada e que lle traslada, en primer lugar, á administración competente, algo que, por certo, o manifesto que publicou o Concello de Arnoia omitía, que é unha ponte de titularidade da Deputación, é algo que nós sí que facemos fincapé, e se lle traslada á Deputación a necesidade de inversións e de acordos reais. En segundo lugar, somos conscientes que a Deputación pode buscar a axuda de outras institucións, parecenos ben. Pero quero recordar que cando Núñez Feijóo inaugurou, recén aterrizado na Xunta de Chiripa e coa peor campaña máis nauseabunda que se recorda na historia da autonomía de Galicia,
e que ahora está repetindo, por certo, no Estado español, dixo na inauguración en Castrelo que iba a mellorar as infraestructuras do Ribeiro. Estivo 16 anos prácticamente, 14, mellor dito, non mellorou ninguna infraestructura máis no Ribeiro. Ahora é o turno do actual goberno, da Xunta. Insisto, porque esa ponte foi froito de xestións anteriores e do compromiso do goberno bipartito. A inaugurou el, pero non foi el. Agardo que a Xunta tamén se comprometa con esta ponte. O digo porque é unha ponte que une dos municipios, Ribadavia e Arnoia. Creo que sería bo que Ribadavia apoyara esta petición de Arnoia. Creo que sería bo reclamarlle a Deputación que é a titular que o faga, e creo que é bo recordarlle e pedirlle a Xunta que tamén colabore. Agardo que sea así, e máis alá de que sea unha promesa electoral de varios gobernos, que sobre todo a Arnoia, que é a que máis interesa, que sea unha realidade, porque creo que é xusto. Outra cousa sería outros tramos desa estrada que seguramente hai menos consenso ao respecto, pero como agardamos desde Rebruncún que polo menos haxa consenso ao respecto da ponte, non o quisemos traer e xa tocará cando teña que tocar. Grazas. Sí, moitas gracias. Ben, desde o BNG nos parece unha proposta razoable. É certo que esa ponte bueno, xa ten os anos que ten, é moi estreita, non poden pasar dos coches ao mesmo tempo ou non deben, e evidentemente é un problema tamén cando veñen camións de grandes dimensións que teñen que ali facer maravillas naquela para entrar na ponte tanto dun lado como do outro. A nos parece que sí, é unha obra que debería ser abordada por as administracións competentes e evidentemente non solamente a Diputación pode ou vai, me imagino, a financiar unha obra que vai a ser costosa, porque un arranxo dunha ponte, unha extensión ou digamos ampliación da ponte non é unha cousa de un presupuesto pequeno. É normal que a Xunta de Galicia, a parte do que prometera Feijóo ou non prometera, é normal que a Xunta de Galicia lle dedique a atención que merece a mellora desa ponte entre os nosos concellos. Por lo tanto, nos vamos a aprobar a moción. Gracias. Sí, antes de empezar a miña intervención, quero expresar miña solidaridade co povo venezolano, coas veciñas venezolanos que están aquí residindo en Ribadavia, e sobre todo aqueles emigrantes ribadavienses que estiveron moito tempo tamén en Venezuela e siguen tendo familia e vínculos ao povo de Venezuela. A barca de Porto Corbeiro administrouse de forma indistinta dende o século XVI entre o concello de Ribadavia, Arnoia e o Mosteiro de Melón. Os concellos de Ribadavia e Arnoia cobraban a contribución das barcas a medias, sendo unha fonte de ingresos moi importante para Ribadavia polo maior número de persoas e comerciantes que viñan á vila. Xa no ano 1827 xa se comenta que a navegación en barca era bastante incómoda e perigosa. E no ano 1837 planteouse establecer nese punto unha ponte que dera comunicación con Arnoia e outros povos á dereita do río Miño. En setembro de 1881, no concello de Ribadavia, solicitouse aos concellos da comarca apoio para retomar esa idea, que só foi secundada por Arnoia. O goberno de España apostou en 1894 construir a ponte de Castrelo de Miño, aberto ao tránsito en 1907, sustituindo outro construído no século XII que foi destruído no século XVI. Mentras tanto, o servicio entre Castrelo e Ribadavia e Arnoia e Ribadavia era prestada por barcas. No ano 1872, sendo alcalde de Ribadavia Primo González, concedeuse a primeira licencia municipal de unha barca entre Arnoia e Ribadavia, estando interrompido polas guerras carlistas nos anos 73 e 74. E sendo alcalde de Ribadavia, Jesús Pousa, bisavó do concelleiro aquí presente, Javier Pousa, xa se proyectou en maio de 1925 unha ponte sobre o río Miño con rampa de acceso en Porto Corbeira, que foi declarado de utilidade pública e interés nacional por o goberno do Primo de Rivera.
No ano 66, a Falanxe de Ribadavia presenta un proxecto que contaba unha peaxe de 25 céntimos de peseta por cada viaxe pola ponte, estimándose a amortización nun período de 10 anos. E no ano 73, finalmente, se fixo realidade a construcción da ponte de Arnoia pola estrada Foz cun orzamento de 3 millóns de pesetas. E dentro do ano 2019, o alcalde de Arnoia tivo varias reunións coa Xunta de Galicia. No ano 19, coa consellera de Infraestructuras Etel Vázquez, coa presencia do actual alcalde de Ribadavia, daquel tamén César Fernández, o de Castrelo Avelino Pazos e o deputado de Madrid Ángel Viso. En 2020, co propio presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo. Temos constancia que no ano 2021 adxudícase a empresa Tenma de Oleiros, de entre 18 e 20.000 euros, un estudio para ver a nova ubicación da ponte, planteándose 3 puntos. Unha nova ponte entre a Barca, Arnoia e Francelos, unha nova ponte paralela máis elevada que pasaría polas vivendas da Foz, con saída na estación de autobuses. Era un proxecto que xa existía no ano 73, porque foi logo destarcado e foi logo polo Ribadavia, e construir unha nova carretera de Castrelo a Arnoia. Había un tempo de 6 meses para dar publicación a este estudio, pero hasta hoxe en día non sabemos nada. Bueno, eu creo que, como veciño da Foz, que é necesario esa ponte, dado o tránsito que hai, sobre todo o embudo que temos coa ponte de ferrocarril, que últimamente se fai bastante peligrosa, que hai xente que ven toda lanzada, non ve o espello, e tamén viceversa. Tamén outro día casi hubo unha masacre, non que decir masacre, de ciclistas que os domingos veñen todos embalontados hacia a ponte de ferrocarril. Se ve unha persona maior de certa idade de Arnoia ou de outro sitio, non se ficha no espello. Entón tamén os ciclistas tamén tiñan que ter cuidado, que pode pasar un día unha certa desgracia aquí. E bueno, nos apoiamos esa moción por parte de Brais, creo que é necesaria, e esperemos que por parte de Ribadavia e de Castrelo de Miño, que tamén teñen intereses en que isto se faga realidade, que vaya para diante. Esperemos que un futuro próximo, non sabemos cando, que podamos ver esa nova ponte sobre o río Miño ou sobre o río Avia, ou os veciños de San Paio que teñan que aguantar o tráfico que veña por aí detrás, os do barrio de San Francisco. O noso voto vai ser abstención. Gracias. Queren unha segunda agenda? Non? Agenda de peche. Bueno, sei que todos estamos cansados e agradecer a abstención, Mariluz, pero bueno, algo tamén podería desaportar ao debate dos grupos da oposición, porque en realidade parece que estamos facendo pleno entre os grupos da oposición e eles están dointes, como cando ibas a clases na universidade. Pouco que aportar polo que vexo. En todo caso, o que aporta Luís do PSOE é importante. Claro que hai varias, se contemplan varias ubicacións e proxectos. Nos decantamos porque daqui sairá o consenso, non a abstención, e salirá aprobado por unanimidade unha petición que basicamente evitou debates alrededor de proxectos e demais, e si unha reivindicación clara de que a ponte esta quedou obsoleta, entre outras cousas porque cando se fixo se foi ao recorte, non a austeridade, sino ao recorte. A ponte onde tiña que estar era entre a Reza e Francelos, que é o seu tránsito natural. Que pasa? Que costaba máis, claro. E o franquismo, se nos queixamos da pouca transparencia deste goberno, no franquismo nin che conto. Claro, as dictaduras é o que teñen. Entonces, eu non sei o que vai a pasar no futuro. O que está claro é que este Concello está obrigado, máis alá da abstención, de apoiar esta medida e de apoiar e pedirlo a quen corresponde, que é a Consellería de Infraestructuras e sobre todo a Diputación, por ser a titular, que é quen debe liderar. Pero a Consellería de Infraestructuras da Xunta de Galicia ten moito que decir. E xa acabo, porque a mí me doe bastante, e o Ribeiro en Común o dixo no seu día, cando o alcalde de Arnoia se rasgaba as vestiduras de que a Consellería de Infraestructuras tiña que subvencionar e se facían as fotos e salían ali deputados que nada teñen que ver con Ribadavia, pero morren por salir na foto e tamén estaban. Me doe bastante que non se reivindique por parte do Concello de Ribadavia agora, porque o anterior goberno si o fixo,
por activa e por pasiva, que a Consellería de Infraestructuras da Xunta de Galicia, titular da Ponte de San Francisco, nos debe unha rehabilitación e unha inversión importante a Ribadavia. Entonces, cando a traigamos, que a volvermos traer, porque aquí non se nos fai caso, se nos dirá, isto xa veu a pleno, efectivamente, e que veu moitas veces a pleno. Non sei, cando ven a Conselleira de Infraestructuras, que é o que lle traslado ao alcalde, falarán do tempo, das necesidades de Ribadavia non se falan. Entonces, evidentemente, temos que traerlas a pleno. Agardo que así sea. Gracias. Moitas grazas. Pasamos a votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Non hai abstencións. Queda, polo tanto, aprobada. Moitas grazas. Pasamos ao punto 7º, que é moción do BNG a rol dunha pasarela peonil sobre o río Avia entre a Beronza e o Pabellón Municipal de Deportes. A Comisión de Servicios Municipais, na súa sesión de 18 de xuño de 2026, adoptou o seguinte ditame: instar ao Goberno Municipal de Ribadavia a iniciar de maneira inmediata os trámites necesarios para a redacción e execución do proxecto dunha pasarela peonil sobre o río Avia que comunica a zona da Beronza coa baixada ao Concello. Instar ao Concello a solicitar financiamento e colaboración económica á Deputación Provincial de Ourense e á Xunta de Galicia para a execución desta actuación. Garantir que o proxecto da futura pasarela cumpra criterios de accesibilidade universal, seguridade e integración paisaxística co entorno natural do río Avia. Sometida a votación obtense o seguinte resultado: votos a prol BNG e resérvase para o Pleno PP, PSOE e Ribeiro en Común. Moitas grazas, señor secretario. Quenda para o BNG. Bueno, pois isto é outra moción das que se pode decir, xa presentou o Partido Socialista, xa presentou o Ribeiro en Común, xa presentou o BNG e incluso sabemos que o grupo de goberno tamén está e vai estar de acordo, non poden votar a abstención porque o levaban durante a campaña das últimas eleccións. Por que nos parece importante? Parecenos importante porque é moi necesario, sobre todo agora que coa reforma do pabillón, pois evidentemente está habendo máis xente que acude a facer deportes, instalacións. Temos dese lado a estación de autobuses, a estación de tren, que comunican mal, bastante mal, pero comunican a xente para que colle un transporte con outras cidades. E do outro lado temos pois a Beronza, que para min é unha zona moi bonita, un espazo moi bonito para pasear, de lecer, de práctica deportiva. Ten unha poboación bastante considerable esa zona e tamén temos ali os centros escolares e incluso o centro de saúde. Que nos falta? Pois a conexión de ambos sitios. Eu, a verdade é que non o digo por decilo, porque hubo outros concellos e ves que teñen unha pasarela de madeira ou unha pasarela, bueno, xa non vou mencionar o ponte colgante de un concello cercano que a todo o mundo lle chama atención, pero hai moitas formas de comunicar esas dúas partes. Non ten por que ser unha ponte de rande, que nin podemos nin se pode facer, pero creo que é moi necesario, porque ahora mesmo resulta bastante incómodo para moita xente ter que coller o coche, dar esa volta tan grande, para nenos tamén que acceden ás infraestructuras deportivas, xente que incluso ten mobilidade reducida. Entonces é unha forma tamén moi importante de dinamizar ambas zonas da vila e a súa vez contribuir a humanizar ese entorno. Por tanto, eu creo que os acordos que propoñemos aquí, pois que o que digo, que non penso nin que o grupo de goberno poida non estar de acordo, porque sabemos que temos moitas necesidades no concello, pero entre unha das prioridades eu creo que agora tamén está esta. E de momento nada máis. Moitas grazas. Ben, vou a reiterar o que xa dixemos en público. Creo que estivo moi ben e moi acaída esta moción do bloque, basicamente para recordar
as mentiras do PP. Todos recordamos en campaña electoral, non foi tanto, foi 3 anos, no 23, como aquela pseudoinfografía, montaxe que non se adecuaba para nada nin a norma da Confederación nin a ninguna outra norma, se quitou un as da manga e dixo que o iban facer. Entón esta moción que trae o bloque sin duda é a caída para recordar o que este goberno, un cero en xestión. Pero non o digo de oídas, o digo por coñecemento de causa. E digo máis, e me atrevo a afirmar que de haber continuado o goberno de coalición de esquerdas a gobernar en Ribadavia, esta pasarela, como ben apuntan os do PP, non digo que estaría feita, pero estaría moi avanzada a súa xestión. E eles o poden decir desde a arrogancia que lle dá a maioría absoluta mal levada, porque xa hai outros gobernos con maioría absoluta que saben escoitar, saben xestionar e, bueno, collen os consellos da oposición. Pero estes non, estes optan pola arrogancia e o chascarrillo. E a realidade é esa. A realidade é que o anterior goberno se reuniu coa Confederación Hidrográfica en reiteradas ocasións. Dúas na propia Beronza con planos. E o que nos remetían os técnicos, por certo, un técnico cualificado, foi anterior, fai 2 mandatos tamén presidente da Confederación, dixo que coa normativa daquel momento, 2022-2023, non podía haber ningún pivote no leito do río, ni no caudal, ni na zona de máis inmediata. Por lo tanto, o que nos propoñía a nivel técnico era unha luz importante da ponte pasarela, enténdeme, e que iba a chegar unha das partes á parte superior do parking do ambulatorio, se o queríamos facer por aí. Era a zona máis natural para facelo. Entón, hai unha xestión detrás. Eu son consciente que unha pasarela non se fai nun minuto, pero para iso hai que reunirse coa Confederación. Cantas veces se reuniu o alcalde ou algún dos concelleiros que fai chascarrillo coa Confederación para trasladar esta cuestión? Iso que teñen que saber os veciños, que a pasarela non se fai nun segundo, a infografía sí, e adecuarse á norma que impón a Confederación tampouco. Entón, insisto, o volvo a decir, de ter continuado un goberno de esquerdas, de coalición, PSOE, Ribeiro Común, ou incluso PSOE, Ribeiro Común e Bloque, estou seguro que esa pasarela estaría moi avanzada, porque era algo que xa estaba traballado e estaba en riba da mesa. E estou seguro que se volve a haber un goberno de coalición a 3 ou a 2 en 2027, esa pasarela volverá a estar encima da mesa da Confederación e se darán os pasos nese sentido. Estou certo. E sería importante que a cidadanía o soubera, porque toda a campaña de 2023 de o PP foi construída en mentiras, toda. E pasaron 3 anos, quedalles 9 meses só de legislatura e a los hechos me remito, como se dice. Entonces, bueno, creo que está ben que se traiga, obviamente vamos a votar a favor e evidentemente teñen 9 meses como mínimo para iniciar os trámites e averiguar, porque creo que nin o deben saber, como se pode facer unha pasarela aí. Xa non me quero acordar do Pexón, que aí contempla unha ponte de vehículos. Bueno, xa non me quero acordar diso. Nos optamos e preferimos unha peonil. Pero o que está claro é que comunicar esas dúas beiras do río e esas dúas infraestructuras que barrios importantes, por un lado, bastante poblados, e por outro lado, dúas estacións, estación, pabellón, e os centros de ensino e un ambulatorio. Se vos parece pouco, pois nós evidentemente vamos a votar a favor e traerémoslo os grupos, tanto Bloque como Ribeiro Común, as veces que faga falta, porque creo que é necesario facelo. Pero insisto, de ter continuado o goberno de esquerdas, estaría moi avanzado o proxecto, ou xa feita, compromiso de financiación da Confederación existía, e seguramente, se se fixera por parte do PP, tería continuidade. Non se fixo,
e evidentemente. E insisto tamén, se en 2027 volve a haber un goberno de esquerdas con ganas como había, estou seguro, sea a 3 ou sea a 2, estou seguro que unha vez máis esa pasarela estará enriba da mesa da Confederación e será unha realidade nesa legislatura. Grazas. Sí, nos apoiamos plenamente esta moción por parte do BNG e creo que é necesaria, sobre todo o que ti falabas, non só o tránsito de personas de un a outro, vendo estos días finales, os eventos deportivos que alrededor do pabellón de deportes, o espacio de aparcador é absolutamente insuficiente para acoller a tanta xente que venen con coches particulares, con microbuses ou con autobuses. A mellor simplemente habilitar a zona do pabellón de deportes para os autobuses grandes que veñen con equipos e trasladar, digamos, que os particulares que estuveran ao outro lado do río, sobre todo os sábados e domingos non hai tanto espacio ocupado como se pode ser un día natural, que as mañáns e as tardes están con actividades, digamos, están utilizando esos espacios. Por nosa parte, é plenamente razonable, é unha demanda que xa detectei na prensa no ano 2016 e tamén cando se construiu esa presa nos anos 60 xa hubo movimentos por parte da poboación porque non se podía aproveitar, pero a gran Confederación Geográfica, o goberno civil daquelas non vieron, digamos, e os intereses que esa presa generaba por a produción de electricidade, tampouco que quería, digamos, ir avanzando con esa idea. Ora que xa non hai produción eléctrica, podían, digamos, transformar esa presa, que é unha barreira natural que a xente utiliza cando o caidal está baixo, de un lado a outro, perigoso, non autorizado, pero bueno, se podía, digamos, facer unha senda peonil. E tamén temos que pensar non só en microproxectos, sino tamén en macroproxectos. A parte de facer unha pasarela, como queremos dinamizar esa zona, digamos, aproveitar xa acondicionar a zona do pabellón. Que queremos facer con esa finca do antigo aserradeiro Daniel Peña que está aí abandonada? Que queremos facer coa senda hasta a Quinza? Está ben presentar ideas de microproxectos, vamos facer unha pasarela ou vamos rehabilitar a antigua torreta ese que está habitado como patrimonio industrial, non, temos que facer un proxecto en común que abarque todo, dende a Quinza, a pasarela, a condicionar o pabellón de deportes e a mellor tamén a estación do tren, a estación de autobuses, todo un entorno, metelo en un proxecto grande, digamos para o futuro, siga, digamos, a ter en conta. Gracias. Bueno, un pouco, seguindo un pouco na línea que apunta Luís, obviamente coincidimos na pasarela, na necesidade de pasarela. Eu creo que isto ya piscina climatizada leva anos na... No, bueno, porque dicir que é algo que xa que de moitos anos se leva reivindicando, porque, bueno, entendo que é unha maneira moi necesaria para comunicar dous barrios. Pero, bueno, a realidade é outra, como tamén se expuxo aquí, a complexidade técnica é a que é, e bueno, obviamente nos vamos poñendo prioridades que vai surgindo na legislatura. Entón, non estamos en contra, obviamente, pero o noso voto vai ter a abstención. Nada máis, gracias. Moi ben, moitas grazas. Non sei se queda unha segunda quenda, senón, quenda de peche para o BNG. Ben, nada, agradecer aos grupos que ven a votar a favor e o grupo do goberno a súa abstención, e como digo, é unha reivindicación que vostedes mesmos facían. Eu creo que o facíamos todo, pero eu que digo, creo que facíamos todo todos os grupos coa pretensión de, como se acaba de decir, de leválo a cabo. Non dubido de verdade para nada que durante a coalición do goberno de esquerdas que se intentou, o que me gustaría saber é se realmente o grupo de goberno actual o tentou ou fixo algún trámite, porque non se pode dicir, a veces é moi peligroso facer os programas electorais, eu sempre o digo, porque hai que intentar que sean o máis realistas posibles, non os que nos desexaríamos que fora, porque desexos podemos ter todos, sonos tamén. O que pasa que despois eso hai que leválo á realidade, que é o máis difícil. Entonces, por eso digo que sabendo tamén as capacidades do noso concello, pois a palabra que mellor cadra é o priorizar. O mellor agora para vostedes non era prioritario isto, pero creo que sí é unha das cousas moi importantes porque se acaba
de decir, tanto por o grupo de Ribeiro en Común como por o grupo do Partido Socialista, que comunica dúas partes moi importantes de Ribadavia. E bueno, seguiremos insistindo, porque, como digo, en maio do ano que ven hai unhas novas eleccións e, dende logo, se o BNG está dentro do grupo de goberno, pois isto tamén se vai abordar. Grazas. Do viñedo do Ribeiro, a mobilización das terras abandonadas e xestión sustentable da florestación. A Comisión Especial de Contas, sesión de 18 de xuño de 2026, adoptou o seguinte dictame: instar a Xunta de Galicia a desenvolver unha estrategia específica para o Ribeiro baseada na xestión integrada da flavescencia dourada, priorizando a investigación, a prevención e os métodos menos agresivos antes da utilización intensiva de produtos fitosanitarios. Solicitar a creación dun plan de recuperación do viñedo histórico do Ribeiro que catalogue e protexa os viñedos tradicionais e as paisaxes agrarias de especial valor. Solicitar a creación dunha liña extraordinaria de axudas para a replantación de viñedos nas parcelas recuperadas, así como subvencións para o mantenimento das explotacións. Instar a Xunta de Galicia ao Goberno do Estado a reforzar os mecanismos de control da cadea alimentaria para garantir que os precios percibidos polas persoas viticultoras cubran os custos de produción. Solicitar un programa específico de incorporación de mocidade ao sector vitícola do Ribeiro mediante acceso preferente ás terras recuperadas e apoio técnico e financiero ás novas explotacións. Dar traslado desta moción á Xunta de Galicia, ao Parlamento de Galicia, ao Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeiro e ás organizacións profesionais agrarias. Sometida a votación, obtense o seguinte resultado: votos a prol BNG e resérvase para o pleno PSOE, PP e Ribeiro en Común. Quenda para o BNG. Sí, moitas gracias. Ben, nos traemos esta moción porque obviamente estamos algo preocupados por o avance imparable da flavescencia dourada que está afectando os concellos do Ribeiro, entre eles, pois, tamén en Ribadavia. Hai que recordar que esta enfermedade, esta plaga que afecta aos viñedos, que os destrue e que é altamente contagiosa, se detecta no 22, se establecen árbol crecente e as neves como zonas tampón, con unha serie de medidas que establece a Xunta para o control desta plaga, que se basa en destruir as plantas afectadas. E cando hai máis de 20% de plantas afectadas en un viñedo, hai que erradicalas todas e volver a plantar. Ni nas parcelas abandonadas tamén é erradicación total para que non se siga transmitindo. Ben, no ano 23 tuveron que ampliar a zona tampón, no ano 24 tuveron que volver a ampliar, en febreiro de 25 ampliaron outra vez, en agosto de 25 tuveron que volver a ampliar, e a pesar de estas sucesivas ampliacións da zona tampón, pois estamos nun momento en que agora pois xa falamos de Beade, Carballeda, San Esteban de Novoa, Cartelle, Barral, Castrelo de Miño, Cenlle, témola as portas Santo André, San Cristóbal de Rigo de Aigón, Sanín. Ben, entonces nos pensamos que é un momento moi importante para tomarse en serio este problema, porque o problema que tuvo a estrategia que ten a Xunta está ben, pero non é necesaria, porque isto se sigue sendendo e cada vez estamos tendo que ampliar esa zona tampón e tendo que botar os produtos fitosanitarios necesarios para evitar que se propague. E un dos problemas que hai é que non se está dando axudas para os propietarios de viñedos para que poidan dar eses produtos. O que non se está a facer nada é cos ermos.
nos sermos. E nos sermos tamén se propaga o mosquito e se propaga a enfermedade. De maneira que nos presentamos esta moción porque nos gustaría que se fixera unha reflexión desde este Concello de facer unha resposta integrada para o que é o problema da flavescencia dourada, porque ten o potencial de facer moitísimo daño en todo o Ribeiro e, por consecuente, para toda a Ribadavia tamén. Entonces non é simplemente unha cuestión de votar por máis produtos. Nas normas europeas, en outros países onde teñen ese problema, se trata de aprender a convivir, igual que aquí aprendemos a convivir con Mildeu, aprender a convivir coa flavescencia dourada, basándose no estudio, na investigación, na prevención, e dai vamos aos sermos, na prevención e no tratamento cando sea necesario. Pero é indispensable que a Xunta poida considere axudar o tratamento nos sermos, nesos sitios onde non se sabe de quen son, están a monte, están nas silveiras, están como monte con árboles. Aí, mientras hai vide, é posible que aniñe ese mosquito que contamina o resto das producións. Entonces, por todo isto, nos pensamos que sería unha moi boa idea se o Concello de Ribadavia pudera instar a Xunta de Galicia a desenvolver unha estrategia específica para a zona do Ribeiro, xa que sabemos que nos está afectando, está chegando cada vez máis cerca, solicitar a creación dun plan de recuperación do viñedo histórico, porque se non hai ermos, temos millores posibilidades de que esta enfermedade non avance e toque os viñedos sanos, que se poida estos viñedos abandonados e ermos que se poidan incorporar a un banco de terras que faría posible que xente nova se poida reincorporar ao sector, recuperar terrenos que están a monte, canto terreno hai a monte. Seguramente a denominación de orixen ten unha idea, un listado ou unha idea de canto terreno se está perdendo cada ano que se vai a monte, e poder recuperalo e para poder redinamizalo, e cando está traballado ten menos posibilidades de adquirir esta enfermedade, evidentemente dar traslado de sanción á Xunta de Galicia, ao Parlamento, ao Consello Regulador de Orixen e ás organizacións profesionais agrarias. Moitas gracias. Ben, nos vamos a votar a favor. Creemos que a moción está bastante completa, ben exposta e as medidas que se piden son correctas. O que sucede é que todas esas medidas implican un estudio real, unha aposta decidida da administración, neste caso da Consellería de Medio Rural, e non só, pero esta é a que debe liderar, e implica que debe haber investimentos para ese plan integral. E a realidade é que non nos vai haber, non nos hai, porque, como di o goberno do PP de aquí de Ribadavia, isto sabeu a pleno. Creo que foi o Bloque que o trouxo xa, ou polo menos unha vez o trouxo. E o volve traer, porque daquelas eran todos, cando estaba comezando o problema, eran moi boas palabras, moi bo non sei que, a realidade é que apenas se deu freado. Entonces, é un problema de magnitude, pero o Consello Regulador está para outras cousas, para facer un festival millonario no Grove, mentras lle recorta diñeiro á Feira do Viño de Ribadavia, que é máis de Ribadavia que do Ribeiro xa. Non se toman as cousas en serio nin o Consello Regulador nin a Consellería de Medio Rural, e pasan estas cousas. Non sei, en breve no Ribeiro, que no ano 75-80 éramos 30.000 persoas, hoxe somos 15.000, e tirando por lo alto no censo. Se somos rigurosos, bastante menos. Entonces, chegará un momento, pois non sei, aquí no Ribeiro seremos un animal en extinción, os habitantes desta comarca. Sigamos votando de sempre, sigamos nas mesmas canles de sempre, porque eu, francamente, aquí grandes inversións, despilfarros absolutos para a Ribeira Sacra. Aquí no Ribeiro, onde está o plan Ribeiro que tanto dixeron
uns e outros. E isto é unha proba máis. Non se toman os problemas, como ben apuntabas, pero que hai, por parte da Xunta, recortes en investigación en todos os eidos. E a investigación neste problema é fundamental, como moi ben dixeches, Berta. E en prevención requiere investimentos. Entonces, se non hai eso, francamente, eu teño pouca esperanza, pero creo que é necesario traer a cuestión aquí, por moito que seguisen no PP, e nos, evidentemente, vamos sempre a apoiar a esta iniciativa. Gracias. Vale, grazas. Nos imos a votar a apoiar esta moción, bueno, por os puntos que están moi ben explicados e desarrollados, tamén porque aborda un dos grandes retos que ten o Ribeiro por diante, que é garantir o futuro do noso viñedo e das familias que directa ou indirectamente viven do sector vitivinícola. A flavescencia, como explicou ben Berta, é unha amenaza real para as explotacións da nosa comarca e require da resposta das administracións competentes. Ademais, debe estar baseada no coñecemento técnico. Creemos que é importante impulsar medidas que faciliten a recuperación das terras abandonadas, a replantación dos viñedos e incorporar relevo xeneracional. Compartimos tamén a necesidade de protexer, como di a moción, un dos acordos, de protexer o viñedo histórico do Ribeiro, xa que forma parte da nosa identidade e da nosa historia, da historia de Ribadavia e da comarca do Ribeiro. Nada máis. Empezo por o final, que anunciando que imos votar a abstención, porque, vexo algún punto que sí, obviamente, que é necesario, que pode ser útil para os viticultores desta comarca, pero teño que facer un par de apuntes ao exposto na exposición de motivos. Primeiro, sabedes que, Galicia, hai unha, por exemplo, Barcelona, non? Barcelona xa tuvo un ataque de flavescencia, acabaron con el e volveulle. Entonces, realmente nós tuvemos varios encontros con técnicos que ao fin e ao cabo son os que saben desto, e non os daqui, porque obviamente isto era unha placa que aquí non existía. É dicir, eu de feito sabedes que me cae dentro, eu son enxeñeira, eu son viticultora desde que teño razón e conocía polos libros, vale? De feito, a min tuveron que detectar técnicos da Consellería, porque eu mesma na miña viña non a detectei. É algo que non estamos acostumbrados e que dependendo do ollo, tens que estar acostumbrada a detectala. Vale, entonces, partindo de aí, nunhas das reunións tamén invitaron a técnicos precisamente de Cataluña que están acostumbrados a plaga. Entonces, eu entendo que desde ese punto de vista non debemos desconfiar, porque estamos en máis de técnicos que son os que saben do tema. Non se está facendo nada, é mentira, é dicir, estáse facendo. De feito, no verán, na época despois do verán, hacia vendima, ve cando máis detectable é esta enfermidade, polo tanto, en esa época estánse facendo prospeccións, por iso dan o mellor eses ampliacións de zonas, porque son técnicos que van ás viñas e fan prospeccións e iso dan os positivos. Iso é bo, porque detectala é bo, e iso fai que ampliemos a zona de tampón, pero eu creo que é bo porque sempre se detecta, hai maneira de controlala. Hai axudas para as persoas que teñen que arrancar as parcelas, hai axudas para arrancar as cepas. Hasta que sei, nunca hubo tanta infección como para ter que arrancar a parcela inteira, é dicir, sempre hubo que arrancar viña e cepas individuales, 2, 3, como moito. Nunca foi necesario, polo menos na nosa zona, foi necesario arrancar a parcela inteira, pero en todos os casos hai axuda para a xente que ten que arrancar as viñedos. Ahora mesmo xa se empezou a prospección para o estudio dos viñedos abandonados, é dicir, xa se fixo un listado de viñedos abandonados, xa fixo unha visita a campo para mirar cales estaba ben e cales estaban non, e pronto se empezará ca rinca dos viñedos abandonados por parte dunha empresa que non sei se é Seaga ou Traxa, nunha desas. Vale, é dicir, en breve, de feito, xunto con Castrelo, os nosos concellos van ser os primeiros que se faga ese traballo. As visitas xa se fixeron, o listado das parcelas a arrancar xa se fixeron, e creo que iban a empezar por Castrelo, pero o seguinte xa imos ser nós. Nada, en canto a
eu creo que os tratamentos son necesarios, é dicir, polo tema que por o que se transmite, é dicir, é un insecto que, como dicindo vulgarmente, non se poden poñer portas ao campo, é dicir, é complicado de ter o avance dun mosquito. Xa outras enfermidades é complicado porque che vai nos aperos e mesmo na roupa, nos coches, nos tratores, pois o mosquito que está en todas partes é complicado poñerlle portas, pois entendo que sin un tratamento. Entón, invito a todos os viticultores que den os tratamentos. A ninguén nos gusta porque posiblemente é dos peores produtos que para o viticultor, que son moi incómodos de dar, pero entendo que é o máis necesario polo ben de todos. Aproveito para dicir que xa está publicado tamén o calendario de tratamentos, que este primer calendario acaba xusto o día hoxe, a primeira tratamento, os seguintes 15 días, os seguintes outros 15 días. E indicar tamén que o Banco de Terras sigue vixente, é dicir, o Banco de Terras, toda aquela persona que queira dar as súas terras no Banco de Terras está totalmente vixente e en funcionamento, é dicir, é libre de facelo e tendrá toda a información, entendo que desde a extensión área de Ribadavia, que é a oficina máis próxima. E, repito, algúns puntos vémolo, por exemplo, o plan específico Ribeiro, o sea, independente da flavescencia, así que é certo que o relevo xeneracional está moi comprometido, é dicir, vemos que día a día se perde o interés da xente xoven en traballar as viñas, porque, que salgan 2-10 personas non é significativo que a cantidade de hectáreas que se perden cada ano, polo tanto, vemos positivo algúns dos puntos. Así que, repito que o noso voto vai ser a abstención por ese mismo motivo. Nada máis, gracias. Moi ben, moitas gracias. Sí, moitas gracias a todos por as achegas e os comentarios. Quería facer unha precisión. Dices que non é verdad que non se está facendo nada. Eu non dixen que non se estuvera facendo nada, eu dixen que a estrategia da Xunta para parar esta plaga que non está funcionando e por eso cada ano están obligados a seguir ampliando a zona tampón. Non dixen que non estuveran facendo nada. E tamén é verdad que a xente recibe axudas cando os propietarios de viñedos afectados poden recibir axudas para o tratamento e para intentar erradicala no sitio. Sí, pero o problema son os ermos, volvemos ao mismo. O problema son os ermos e os viñedos de propiedade desconocida. Aí non se está facendo nada e aí é onde hai que facer. Porque tú, na túa viña, si sabes que o tens que facer, tes o calendario, tes a axuda e vas a dar tratamento para salvar a túa viña. Pero é que nas viñas do lado, que son ermas, que están abandonadas ou que non se sabe de quen son, non se está facendo nada. E é por iso que desde Arbo agora estamos chegando a Carballeda, Beá de Cenlle. E se vai a seguir estendéndose. A menos que se faga ese plan especial que pedimos, algo especial para hai que atacar tamén o ermo e o abandonado. E se non o facemos, vamos a desflorescencia, vamos a seguir dando máis produtos, máis e máis e máis. Por iso nos pedimos este plan especial. Pero non dixen que a Xunta non fixera nada, por favor. O que dixen é que a estrategia que tuveron non foi suficiente porque non conseguiu parar a flavescencia dourada. Ben, que máis? Si, investigación, estudios, por suposto, é unha enfermedade que se transmite a través dun bicho con alas. Evidentemente, eso voa, e aunque non voa, deixase levar co vento, se espalla por todas partes. Fai falta coñecemento, fai falta estudios, fan falta técnicos, fan falta esas prospeccións que son as que nos dicen hoy sí, está avanzando cada vez máis. E é certo que é complicado e necesario de dar o tratamento. Son tratamentos complicados pero necesarios. Ahora, o que sería para nós importante e que nos parece tamén un pouco triste que non vai a desapoiar esta moción é que o Concello de Ribadavia non se posicione para decir á Consellería de Medio Rural, decirlle
necesitamos no Ribeiro un plan específico que nos axude a loitar contra esta plaga. Está moi ben que estedes de acordo, pero despois abstendesvos porque así non tendes responsabilidade, non colledes a responsabilidade de facer nada en absoluto contra isto, porque como vos estuvestes, estabades de acordo, pero nos estuvimos. O lóxico sería votar a favor. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Pasamos a votación. Votos a favor, votos en contra, non hai, abstencións. Queda, polo tanto, aprobada. Gracias. E pasamos ao punto 9, que é o punto de mocións de urxencia. Non sei se hai alguna moción de urxencia. No, sí. Vale. Bueno, vamos pasando. Aí. Que vayan chegando. Pase. É que lle chega a Brais. Bueno, non sei se queredes que expliquemos a primeira urxencia para votala ou xa... Pois a urxencia é moi sinxela. Esta moción, como teñen os grupos, é para dar cumplimento á legislación urbanística, á transparencia administrativa e á igualdade de trato entre o Concello e a veciñanza. A urxencia é porque, como explicamos na propia moción, explicaremos logo, pois é moi sinxelo. Nos levamos meses ou incluso un ano xa, quizás, alertando do incumplimento da legislación urbanística ou das ordenanzas urbanísticas, ou como se queira entender, por parte do grupo de goberno con respecto a un proxecto que incidimos e decimos e non nos cansaremos de explicar que non ten nada que ver o proxecto en sí mesmo, que podía ser, dende o noso punto de vista, podía ser mellorable, pero que entendemos que o que ten que ver ca súa xestión administrativa, dende logo, non é que sea mellorable, sino que é, cando menos, unha cuestión que, como todos pudemos observar outro día, pois está bastante en entredito. Tan en entredito está que a urxencia que soamos é que outro día tuvemos unha comisión de seguimento do PEPRI, que xa tiña que haber ido este proxecto, falo do de Vilas Vivas, xa tiña que haber ido pois ao principio dun propio proxecto, non existe proxecto como tal, quedou, creo que, acreditado na propia comisión, non existiu esa reunión de seguimento que si facía, era imperativa casi legalmente para levar adiante un proxecto nun BIC como é o casco histórico, e que, aínda por riba, tuvemos que facer a través de Patrimonio, pedir a información a Patrimonio, pedir que Patrimonio dera, entre comillas, a orde de que eso se fixera a través dun expediente que se fixo para poñer en cuestión pois moitas das actuacións que se levan feito nese proxecto, que xa decimos, non é por o proxecto en sí mesmo, senón por unha cuestión que está acreditada. A urxencia, ademais, é que nesa propia comisión, a nós, como grupo, non sei o BNG, pero dende logo a nós, non nos quedou claro unha cuestión fundamental, que é, despois de dar a calada por resposta ao grupo de goberno, falar prácticamente solo os técnicos, o pouco que puderon falar, remitíndose aos informes
técnicos que fixeron, dicindo cuestións como que algunhas das cuestións que nos plantexaban que non se podían poñer, había controversias, por exemplo, o dos toldos, uns decían que sí, o alcalde decía que sí, perdón, a un técnico decía que non. Bueno, é unha cousa menor, porque os toldos pois non se poden poñer sempre cando non teñan unha base para retirarse logo para dentro. Eso se está facendo igual, por poñer un exemplo, non? Pero o fundamental, e por eso a moción vai nese sentido, xa temos dito moitas ocasións, é a seguinte: non nos quedou claro cal vai ser as solucións que se vai a dar por parte deste goberno a todo aquilo que conleva haber incumplido as ordenanzas. É algo que pode ser legalizable, podes leselo, non decimos que non, pero dende logo neste momento hai cousas, já hai situacións que non son legais, en tanto en cuanto non se fixeron polos cauces que a legalidade ordena neste tipo de cuestións. Non o digo eu, o dice a propia Xunta e o propio Patrimonio. Se algo é obligatorio, hai que facelo, non se pode entender de outra maneira, porque senón podemos caer no tan sonado e tan cacareado e tan exhibido por o Partido Popular, sobre todo, que é o ide facendo. O ide facendo significa ti fai isto que despois xa veremos se é legalizable ou non. Eso que ocorre? Ocorre que, e fai que ocorra, que os veciños, moitos veciños, cunha reflexión sinxela pero real, dirán: home, para que vamos a pedir licencia e para que vamos cumplir as ordenanzas e para que vamos a facer un proxecto se o propio Concello non o fai? E iso é unha cuestión fundamental. Estando nun Concello é clarísima, non? Logo, como podedes observar, hai moitas máis peticións que facemos, que ademais facemos para xustificar para o demais grupo, pero a urxencia basicamente é que despois desa reunión non sabemos se vai haber algún tipo de medida correctora con respecto ao que aquí se expón. E ese é un problema. E máis, se están volvendo a abrir locales e non hai ninguna cuestión definitiva que se tomara por parte deste Concello, por parte de Patrimonio. Entonces, eu só digo unha cousa, se outro goberno estuvera facendo ese tipo de actuacións, teño claro que estarían paralizadas, eso teño clarísimo, e máis, non lle deixarían nin siquiera iniciar o propio proxecto. Entonces, eso é o que nos decimos, e con eso justificamos a urxencia, porque non temos claro que vai a facerse nada por parte do Concello. Se o Concello pois fai algo, que o explique, e nós debatiremos a moción nese sentido. Moi ben, grazas. Pasamos a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia. Moi ben, grazas, queda aprobada. Ten a palabra o Grupo Socialista. Bueno, basicamente porque a urxencia moitas veces explica as mocións. Nos xa dixemos, nos queremos saber se o Concello vai a cumprir a normativa con respecto aos proxectos que presente ou non. E con este en concreto xa chega tarde. Chega tarde porque está claro, e é unha evidencia, volvo a insistir, en que o proxecto pode estar ben, é discutible certas cousas, xa o teño dito noutras ocasións, non é nada novedoso, con cartos se pode facer moitas cousas, pero xa houve 2 locales que se fixeron fai moitos anos, cunha diferencia, que polo menos se lle repercutía ao Concello os ingresos que se obtiñan dos que tiñan alquilados eses baixos, para en parte sufragar o diñeiro público que se había invertido. Neste caso non se fai así. Bueno, é casi a fondo perdido para as persoas que son beneficiarias porque lle arreglen un baixo. Bueno, pois é unha forma de velo, pero nós entendemos que os cartos públicos tamén se teñen que poñer en valor. Pero eso é discutible, non é unha cuestión que teña que ser así. Xa digo, poden ser distintas formas de ver as cousas. Pero o que non é discutible é que cando ti tes que facer un proxecto que leva aparellado unha serie de informes sectoriais, cando ten que ir a unha comisión de seguimento
e cando ten que seguir unhas normas urbanísticas ou unhas ordenanzas que, recordo, son do propio Concello, e máis, o punto número 1 que o pon aí fala deso, fala de que teñen que cumplir igualmente un promotor, sea de aquí, sea de fora, sea de outro lado, igual que un veciño. Eso pon a normativa, yo pon claramente. Evidentemente pode haber comunicacións previas porque a norma cambiou, pode haber proxectos que sean susceptibles de ter un proxecto moito máis grande e moito máis complexo, e pode haber pequenas cousas que sexan susceptibles de facer unha pequena memoria. O que está claro que no Concello hai que presentar algo. E un veciño non pode chegar e poñerse a facer o que lle dé a gana, e menos no casco histórico. Digo menos non por menospreciar os demais, pero é que o casco histórico é unha xoia que se nos enche a boca de preservar, e despois o propio Concello, que é o garante de que esa legislación se cumple, non o fai. Entonces, a nós, xa temos dito moitas veces, nos parece unha cousa o suficientemente grave. E máis grave nos parece que teña que ser quen lle emenda plana o propio patrimonio. Outro día aquí se deu unha situación, pois que non estuveron, se deu unha situación un pouco kafkiana, que é que había controversia hasta nos técnicos que ao final lle acabaron dicindo a este grupo que non tiña que ser patrimonio quen velase por eso. O que lle estaba dicindo é que tiña que ser o propio Concello. Entón, o alcalde medio decía que que patrimonio era o que tiña que velar. Eu non sei quen ten que velar. Eu o que si sei é a forma de facer as cousas, que é comunicación ao departamento que existe, que leva ese tipo de cuestións, un proxecto, unha memoria, unha cuestión valorada, un estudio arqueolóxico, un estudio de accesibilidade, etcétera, etcétera, etcétera. E iso todo é unha obviedade. Entonces, ese mismo día lle denegamos a persoas que pediron aquí facer unhas actuacións, lle denegamos actuacións. Nós non, pero a comisión lle denegou a xente, digo porque os que me escoiten, porque mirade se é o suficientemente importante. Aquí estuvemos debatindo se lle dábamos, que me corrixa a compañera se é verdad ou minto, se lle dábamos licencia a un emprendedor ou unha persona que quería levar a cabo unha actuación, mellor dito, nunha edificación bastante significativa, como pode ser a Casa de Inquisición, non hai nada que ocultar, se se podía cambiar unha porta ou se tiña que arranxar a porta que era existente. Entonces, eu fixen unha pregunta moi sinxela, como portavoz do meu grupo. Que dice a normativa? Se a normativa deixa que esas persoas poidan cambiar as portas, pois non lle podemos negar eso. Bueno, pois eso só ocurre con determinadas situacións. Entonces, claro, poño ese exemplo como podo poñer o dunha edificación que se lle denegou cambiar a cuberta. Claro, entonces, que eu non vou a discutir se está ben ou está mal. Son a propia comisión que non ten que decidir con cuestións técnicas e demais. E ao mellor os políticos podemos estar en desacordo, aínda así, e podemos decilo. Para eso estamos tamén, non temos que decir a todo que sí ou amén, hai cousas que son de sentido común ás veces, non? Entonces, isto é tan sinxelo como eso. Non lle podemos denegar aos veciños que fagan actuacións pagando e exixirlle e dicirlle que paguen un proxecto, que metan aquí escritos, que perdan o tempo, que gasten os cartos, que fagan todo o que teñen que facer, e logo chega o Concello, hace lo que le dá la gana e dice que ya se legalizará e que o que se presentou, pois que aínda que non foi porque non había tempo ou por o que fora, pois que non se fixo así. Home,
un que leva moito na administración sabe que eso non é serio. E sabe que sendo moi malos, como está sendo o Partido Popular, non digo aquí, pero noutros lugares, estamos a ver, sendo moi malos, algún podía ter un problema moi grave. Porque estas cousas as advertiu este grupo durante un ano. E ora hai informes que o plasman así, non o digo eu. Entonces, alguén podría decidir abrir unha investigación sobre eso, podría. Outra cousa en que acabara. Pero é así. E despois de todo isto, ven a segunda parte, que é o servicio urbanístico privatizado nunha persona que non ven ao Concello, que ademais, cando lle interesa ao grupo de goberno, fai os informes que ao mellor lle poden interesar ao grupo de goberno. De verdade, non é serio. Antes falábamos ao principio do pleno, por eso me falaba do tema urbanístico. Eu creo que o tema urbanístico é un tema serio, e que, por desgracia, moitas veces se leva a alcaldes por diante, e a concelleiros, e ademais, non sempre por facer corruptelas ni nada que se lle parezca, non estou dicindo eso, pero sí que por non querer cumplir a legislación para cousas sinxelas, pois a mellor por mimiedades acaba sendo un problema. E isto, volvo a decir, como noutro tema que falei antes, hai cousas que non comprendo, de verdad, non as comprendo, porque tan difícil era para o grupo de goberno, parece que é unha cuestión de orgullo, de ser, non sei, permitideme a expresión, máis chulos que nadie. É dicir, pois isto non lo llevamos porque non nos dá la gana. Porque desde que dixemos e que lle preguntamos a Mariluz, que lle preguntamos a Miguel sobre este proxecto, e dixemos que había que tiña que ir a comisión de seguimento, e que incluso pedimos que houbera un especial para eso, desde que o pedimos, porque non o podedes negar, que o pedimos polas boas, e que se nos explicara, desde aquelas, por que tuvo que ser patrimonio quen viñera e vos impuxera que tuéramos que facer eso? Cando xa está feito parte do proxecto, non ten moito sentido, e decideme a min todo o que queirades, pero explicade aos veciños que o que estou dicindo eu é algo que non ten sentido. Eu creo que ten todo o sentido do mundo. Fai meses huberamos arreglado moito mellor este problema, moito mellor para vós, moito mellor para nós, que coñeceríamos moitas cousas que descoñecemos, e polo tanto sigo sin entendelo, de verdad, sigo sin entendelo. E cando a min, cando hai algo que non entendo na administración, me preocupa, porque son cousas que seguramente se me escapan. É claro que se me escapan moitas cousas, pero o que non entendo cando é tan sinxelo e é cumprir a legalidade vixente e o que está establecido, cando non se fai e cando non se quere facer despois de reiterados avisos, me preocupa enormemente. E por eso eu creo que todos estes puntos son os que pedimos e creo que é de recibo. Moi ben. Vou intentar ser breve porque xa está todo dito, pero que sea breve non significa que isto non teña importancia, que a ten. Primeiro, como anterior concelleiro de urbanismo e casco histórico deste concello, estou indignado e doído, porque o anterior goberno foi escrupuloso tanto co PEPRI, coa comisión do PEPRI e co coidado e mimo a este casco histórico, intentando dinamizalo e melloralo. Segundo, tamén como veciño que rehabilitou unha vivenda, sabendo o tedioso que foi, moi tedioso, e me quedo nese adxetivo. Ademais, sabendo que o fixen con axuda, pero tamén cun esforzo dunha hipoteca bancaria. Porque hai que adaptarse aos materiais, a unha normativa, e as subvencións son escasas e non compensa en absoluto a norma PEPRI o gasto de rehabilitación.
Son dous factores que eu quero aquí poñer e me gustaría que constara en ata tanto a miña visión como veciño e como exconcelleiro de urbanismo e casco histórico. E esta parte veciñal que eu tamén teño, que temos todos, pero neste caso de rehabilitación teño eu, creo que o teñen, o explicou o portavoz do PSOE, moitos veciños que veñen aquí e que queren que a Comisión Peris sea benevolente ou flexible, ou que interpreta a norma de maneira flexible para facilitar os trámites, se quedan a cuadros cando ven que o que se está facendo o Concello moitos baixos deste municipio. E uns poden facer o que queiran, como vender casas ou subastar sin publicidade, e outros se enteran e outros non. Bueno, pois isto é algo parecido, a mí me parece gravísimo. E xa acabo, nos vamos a votar a favor porque creo que os tres grupos da oposición, como moi ben dixo o portavoz do PSOE, dunha maneira ou doutra, levamos desde que saliu o proxecto Vilas Vivas en plenos e comisións os tres grupos pedindo outra forma de actuar. Non se nos fixo caso na arrogancia habitual do goberno absolutista, habitual e que xa é tradición. Veremos o que lle dura, pero mentras a teñan van a seguir instaurados nesa arrogancia. Veremos a onde os leva. En todo caso, a nosa obligación como oposición é denuncialo. E reitero e repito o que levo tamén tempo dicindo. Eu como concelleiro vexo menoscabado, teño pedido que se cambien as reunións, que se me dé a posibilidade de asistir a esas comisións PEPRI. Non podo porque traballo fora. Se non viría, pediría unha hora se traballar en Ribadavia ou bueno, como sempre se fixo. Entón, a mí se menoscaba a miña función de concelleiro de asistir a estas comisións. A todos se nos menoscaba esa función cando non se nos convocan a moitas reunións. Esta, que tiña unha periodicidade máis estable e, por certo, máis garantista para o cidadán, porque era máis estable, se reunía 2 veces ao ano, máis ou menos. Canto foi a última vez que se reuniu esta? Debe ser no comezo da legislatura ou na metade, non? En xaneiro. Bueno, es que como non me convocas, alcalde, pois é lo que hai. Volvo a decir, non nos convocas ao que che dá gana. Porque tú, volvoche a decir, levas o Consello Municipal de Deportes e de Presigueiro sin convocarnos, alcalde, o sea que menos arrogancia. Si teño un lapsus de date, o que hai? Pois si, non viñen porque non podo vir. Volvo a decir, tomen medidas como telemática que para o que queren, para actos, poñen reunións telemáticas. Exiso que se me convoque telemáticamente. Por poñer un exemplo e unha solución que se vostede quere, para o que quere, é avispado. Pois póñame, eu teño dereito a asistir a esas comisións. E me pon medidas. As reunións telemáticas é unha medida, temos aprobadas no regulamento. Aplíqueas. O que non pode ser é que a mí se me menoscaba a posibilidade de asistir a esas comisións. Desde o meu punto de vista é grave. Por eso facía fincapé en que non nos convocan nin a Presigueiro nin ao Consello Municipal de Deportes, vostede que preside. Definitivamente, este é un tema importante. Nos vamos a votar a favor porque consideramos que o PEPRI é importante. E se queren facer algunha modificación do PEPRI como goberno, fágana. Debatámolo, se a queren facer máis flexible, fagámolo, que en vez de usar certos materiais xa hai que usar outros. Pois o mellor patrimonio, yo aproba, xa que ahora ya aproba todo. Pero que non ten sentido é que estén facendo sempre así, trampeando a norma e, bueno, como dixo o portavoz do PSOE, vayan facendo, xa se legalizará. Eso non é riguroso. Para esta administración non o é. Para outros municipios menores pode ser. Pero é que Ribadavia é a capital do Ribeiro, debemos exercer como tal, e temos un casco histórico que xa lle gustaría a metade de Galicia. Entonces, bueno, eu francamente me tomaría isto moito máis en serio, señor alcalde, do que vostede se está tomando o tema normativo e legal, desde o meu punto de vista. Evidentemente, vostede, alcalde, faga o que estime, está no seu dereito, e nós tamén estamos no dereito de opinar e de reivindicar o que nós consideramos que debe ser a aplicación do PEPRI. Mais alá de que sí que coincido que o proxecto Vilas Vivas
é unha ventana de oportunidade, unha cousa non quita a outra. É dicir, é un proxecto da Xunta que trae aquí, que eu creo que podes exportar a outros municipios e que dá na clave de que hai que revitalizar os cascos históricos que levan décadas abandonados, mellor dito, en detrimento ou en caída libre, e sin duda é un atino. Pero a súa execución por parte do Concello está deixando moito que desexar. O que podría ser un potencial que a Xunta lle regala a Ribadavia, o Concello non está aproveitando ben, desde o meu punto de vista. Xa non falo da dinamización de que hai locais que non abren cando deben, hai uns que van pechando porque non teñen público e porque non se dinamiza como se debería por parte do Concello. Pero máis alá, non abramos outro debate. O debate é que se aplica a norma. Creo que a moción do PSOE di claramente que Vilas Vivas é bo, e eu neso solo podo estar de acordo. Creo que é unha boa medida da Xunta. A veces criticamos a Xunta, pero nesto sin duda é un acerto. Oxalá creo que esa idea se estenda por máis vilas, pero agardo que se faga por parte deses concellos nos que se vai a implementar de mellor maneira que a que está facendo o actual Concello de Ribadavia. Disculpar pola confusión de datas, pero eu reitero que o alcalde busque medidas para garantir que os concelleiros, xa nesa reunión do PERI ou noutras, poidamos asistir de forma telemática. Grazas. Sí, moitas gracias. Ben, a mí esta moción que trae o PSOE me parece moi acaída, xa que ven inmediatamente despois da reunión do PERI que tuvemos o outro día, e efectivamente donde se ve que o Concello de Ribadavia non está respetando as normas que ten que facer valer. Entonces, ben, desde o BNG estamos de acordos con que hai que dinamizar o que é o casco histórico, e calquer medida que vaya nese senso estamos de acordos en que é unha boa idea para mellorar e para que siga vivo o casco histórico. Non estamos en contra do proxecto, pero tamén pensamos que podríase ter feito de outra maneira. Entón, primeramente, a opacidade e a falta de información. Mira que non levamos pedido documentos sobre Vilas Vivas que nunca apareceron. Hasta pedimos por escrito, non se sabe. Non existe un documento que diga pois o programa Vilas Vivas vai a ser así. Ou existe e non o temos. Nós non temos información sobre esa. Esta opacidade, evidentemente, non favorece a ninguén. Por un lado, estamos preocupados porque o feito de que se demande aos veciños o casco histórico que queren rehabilitar unha ventana, unha casa ou a casa inteira ou o tellado, las mil e una, proxecto, memoria, informes técnicos, informes sectoriales, de todo teñen que traer, e sin eso non se move unha pedra. Quietos, Vilas Vivas, xa non fai falta nada. Non fai falta nin informes, nin técnicos, nin memoria, non fai falta nada. Eu chego ali e eu digo, eu me collo este local, o pinto, eu mesma pinto, o arreglo, o decoro, e poño un toldo prohibidos para todo o mundo. Se lle poñen toldos, e ala, vamos a poñer toldos, porque total, porque non. E o Concello de Ribadavia non di nada. Entón non é normal que alguén que ten un establecemento no casco histórico desde fai anos, ou unha tendiña, ou o que sea, que quere instalar un toldo, se lle nega, porque non se pode ter, porque o PERI di que non se pode. Pero se son Vilas Vivas, sí, e yo me pongo el toldo. Señores, a lei ten que ser igual para todos, porque é indignante cando o promotor, o que quere facer unha obra, é un veciño de Ribadavia, se lle dicen 50.000 requisitos, pero cando os quere facer a administración, os promotores e o Concello, xa non miramos nada nin vemos nada, facemos o que queremos.
O sea, preocupados por o impacto que iso vai a ter no casco histórico, porque cando non se siguen as normas, pois o que pasa é que vai haber impactos negativos, e indignados porque hai que ver que tamén hai que, increíble que eso, para alumnos sí e para outros non. E outro día o señor alcalde me explicaba que non pode ser o Concello o que solicite unha licencia de obras e ao mesmo tempo que sea o Concello o que as otorga. Eso fora a súa resposta durante a reunión do PERI, pero que eso non... No, os técnicos non dixeron, no, que, bueno, en fin, non vamos a entrar no que dixeron ou non dixeron. Eu penso que me parece moi ben se o Concello non é o que pode pedir a licencia e otorgar a licencia, parece que totalmente lógico. Ahora, o Concello sigue tendo a obligación de velar de que se cumplan as normas, e iso é o que vostedes non están a facer. Entonces, ben, nos vamos a votar obviamente a favor desta moción e o vou a deixar aquí de momento que vai chegando. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ben, pois nada, en esta cuestión eu a verdade é que voume quedar coa parte positiva, que é o que me gusta facer sempre, quedarme coa parte positiva das cousas, e como vostedes dixeron nas súas intervencións en varias ocasións, ven o programa Vilas Vivas como unha ventana de oportunidade, como unha medida positiva para darlle vida a un casco histórico que estaba degradado e todo demais, e eu quédome con ese punto de vista, con esa perspectiva que ademais suscribo totalmente, por eso nos apostamos por este programa. Despois hai outra parte, vostedes imagínense que calquera persona que non fose daqui de Ribadavia, que está escoitando isto dende fora, pois a idea coa que se quedaría é que aquí durante meses estuveronse facendo barbaridades no casco histórico. Afortunadamente, a xente daqui ou calquera que queira vir, está aí todo para ver, está todo para ver o que se leva feito, está para ver, poden o ver perfectamente. Eu creo que se está mellorando, ademais, como vostedes dixeron e recoñeceron tamén, mellorando de xeito importante a actividade económica e comercial no noso casco histórico, e evidentemente, como non pode ser de outro xeito, nós temos tamén que respetar a normativa. Claro que sí, nos creemos que estamos respetando, estamos perfectamente convencidos de que estamos respetando, por eso vamos a votar en contra da moción, porque non vamos a recoñecer baixo ningún concepto que nos non estemos respetando a normativa, porque temos que facelo, evidentemente, e así estamos convencidos de facelo, pero ademais non só respetando a normativa, sino o que é máis importante, contribuindo a mellorar a actividade comercial e o dinamismo do noso casco histórico, que, como vostedes ben dixeron, é un elemento que nos fai únicos, que nos diferencia e que nos dá moitísimas posibilidades e oportunidades, e que seríamos uns gobernantes irresponsables se non aproveitásemos a ocasión para conseguir darlle a vida que nos entendemos que ten que ter o noso casco histórico. A partir de aí, dixeron unha serie de cousas que eu de verdade non vou a discutir porque prefiro que sexan os técnicos. Eu creo, a verdade, moitas veces, e facíame gracia, ahora disculpen que divague un minuto, estaba pensando en outras cuestións, por outra razón. Eu a semana pasada tiña que ir a facer un examen e, bueno, un dos temas que caía sobre filosofía da ciencia falaba da diferencia na perspectiva da observación dun mesmo feito, non? Ante un mesmo feito, ante unha mesma reunión na que estivemos todos aquí, eu creo que sacamos conclusións e puntos de vista totalmente diferentes uns de outros, porque vostedes quedaron cunha imaxe, ou polo menos trasladan unha imaxe do que se dixo nesa reunión, que nada ten que ver coa que me quedei eu, pero en todo caso, xa lle digo, non se preocupen, por suposto que o Concello de Ribadavia vai cumplir coa normativa, así o seguiremos facendo, e por suposto que seguiremos apostando polo programa Vilas Vivas, porque creemos que é un programa, como ben dixeron vostedes tamén, que supón unha gran oportunidade para o desenvolvemento do noso Concello. Pola miña parte, nada máis, moitas grazas, e pasamos a un segundo turno, se queren. Moi breve. Sí. Esta vez si o vou a ser. Moi breve. Primeiro, máis que nada polo que é novo que dixo o alcalde. Primeiro, Vilas Vivas é da Xunta, non o inventou vostede, non se poña a medalla, señor alcalde. Veulle dado da Xunta, diga as cousas como son, porque é un proxecto da Consellería de Emprego, e en este caso de Comercio. Non sei de que se ríe, porque así é un proxecto da Xunta que se implementa en Ribadavia. Vostede pouco ou nada ten que ver, esa é a realidade.
Iso punto 1. Punto 2, fala de barbaridades. Fala de barbaridades e eu creo que non as hai, pero hai que aplicar a norma e hai que adaptarse á norma, como fixemos todos os cidadáns. Pero non vou falar de barbaridades, pero vou a mencionar dúas. Primeiro, non sei se merece ese apelativo de barbaridade, señor alcalde, pero hubo un edificio que tuvo que ser desaloxado, Eso non é unha broma. Dúas, se invertiu e se gastou diñeiro público noutro edificio que a día de hoxe non ten nin teito, porque foi froito desa venta forzosa, expropiado, como lle queramos chamar, a parte superior. Entón, me está dicindo que se destinou diñeiro público, non pouco, a un baixo que hoxe mesmo todas estas días de treboadas lle está caíndo en riba. Entón, non sei como, eu non o vou calificar, pero tampouco se poña tan estupendo e arrogante dicindo non sei que de barbaridades, porque, bueno, eu creo que moita xente o di, este programa da Xunta, non seu, da Xunta, se está implementado de maneira regular, como mínimo regular, como mínimo debería ser mellorable. Isto por un lado, e os dous exemplos os acabo de decir, pero ao mesmo tempo creo que non é contradictorio e creo que peca vostede un pouco de demagoxia, como é habitual cando se pon un pouco colorado e nervioso, que non o decía como broma, pero bueno, se se toma así, porque a realidade é esa, é que non é incompatible, en absoluto é, desde logo, na miña opinión non é, que Vilas Vivas sea un bo proxecto da Xunta e que non se cumpla a norma, é que non é incompatible. E esa demagoxia de darlle a volta e dicir, é que vostedes como critican Vilas Vivas? Non estamos criticando ningún grupo a Vilas Vivas, estamos criticando a forma que o Concello a está aplicando, que son cousas moi distintas. E esa demagoxia, alcalde, denota que está un pouco incómodo na situación, porque no fondo sabe que se o chega a facer un goberno da Xunta de Esquerdas con un goberno municipal de Esquerdas, vostede estaría na prensa todos os días. A lealdade desta oposición é outra. Non como vostede, que tamén é o noso alcalde e máximo respeto institucional. Político outra cousa, institucional todo. Pero a nosa obriga é exixir que se cumpra a norma. Non estamos sendo desleais, todo o contrario. Grazas. Sí, eu tamén moi rapidamente volver a insistir en que é exactamente isto que acaba de decir, é que se respeta a norma, a administración tamén ten que respetar as normas, e non solamente exixirlle unhas cousas aos veciños, pero cando facemos nós, facemos como queremos e non respetamos as normas. Decir que estamos a favor de Vilas Vivas, evidentemente nos gusta que se invirta en Ribadavia, no casco histórico, que se redinamice, pero vamos a ver, tampouco pode ser que todo vaya dedicado a tendas para turismo, as vivendas para turismo. Estamos facendo un parque temático ou que estamos facendo? Porque aquí o que interesa é que haxa empregos, que haxa comercios para a xente de Ribadavia. Entón, se invertimos todo únicamente nos turistas, tanto as tiendas, o comercio e as vivendas, eu non penso que vayamos na boa dirección. Penso que é importante que o equipo de goberno reflexione ben sobre o que significa liderar un concello e o que significa adherirse e cumplir coas normas dese propio concello, e non saltar as alatoreras cando me convén, porque a indignación e a preocupación que sinto eu, que sentimos moitos de nós, está sentindo a xente de Ribadavia tamén. Os veciños e veciñas deste concello están indignados e preocupados por esa maneira de actuar que teñen ustedes. Moitas gracias. Non están tanto, Berta, porque non son coñecedores, porque nadie saliu, como decía Brais, a explicar ao mellor públicamente o que hai que explicar. Tempo habrá e tempo teremos todos para facer o que temos que facer. Porque claro, o alcalde, cando aínda encima de falarlle
eu creo que con toda a razón do mundo, pois, bueno, como dixo algún compañero, se pon estupendo. Pero mirade, o informe da Xunta de Galicia, esa Xunta de Galicia, a mesma que sufraga o proxecto, dice o seguinte: estudiado toda a documentación de carácter público a que se pode acceder, o sea, a pouca que se pode acceder con respecto ao programa de Vilas Vivas, pódese deducir que as intervencións nos locais non contan nin con informe técnico municipal en materia urbanística nin con informe sectorial de patrimonio. Se así fose, estaría ben que fose público para que o principio de igualdade en grande non se vira vulnerado. Ademais deso, acaba dicindo, non se achega ningún tipo, e hai silencios que matan. Vale? Entón non diga usted a percepción nin se me poña filosófico. Léolle outra vez estes párrafos. Está dicindo que usted incumpliu a legalidade deste Concello. Así de claro. Home, acabo yo de ler e lle dá a cabeza. Entón diga a vostede a que non escribiu que está dicindo o contrario que digo eu. Vale? Dito eso, mira, dixéchelle claro, un pouco aprovechategui, como se dice, decirlle ao millor a compañeira que leva menos tempo aquí, que non dixo eso o técnico con respecto ás licencias, que o Concello non se pode otorgar licencias a si mesmo. Claro, por unha razón, porque o Concello xa terá que cumplir. Claro, pero é que vostedes non cumplen. Entonces, é a coña marinera, se supón que non ten que pedila porque se supón que usted vai cumplir a legalidade. E despois dixo outra cousa que é a peor de todas, e a mí me parece bastante obsceno nun debate. Vostede intenta trasladar a sensación de que os grupos estamos en contra dun proxecto. Eu oín por aquí xa. Non, o que estamos en contra de que se fan as cousas desta barbaridade, porque ten un nome isto, Isto tenlle un nome. Cando a un se lle avisa reiteradamente de que as cousas se fan dunha maneira e o alcalde as fai a sabiendas mal, ten un nome xurídicamente. Mira, sí, claro que pode cerrar. O alcalde pode votar aquí hasta media hora se quere. Ojalá explique todo. Ojalá, pero se eu non pido outra cousa. Hai unha cuestión obscena, desde o meu punto de vista. Porque usted trasladou unha imaxen que é para meter no medio así o tema, porque aquí todos xa levamos moitos anos, que é, bueno, todo o que venga de fuera e tal, a ver se o vamos dinamitar unha cousa e me quedo co maravilloso e estupendo deste proxecto. Por suposto que pode ser maravilloso e estupendo que veñan cousas e que veñan tamén xente que non teña nada que ver con Vilas Vivas, por suposto. E digo que me parece obsceno nunha situación. A mí me parece moito máis valiente o que fixo Brais, que xa yo explicou que o que fixo vostede con Vilas Vivas. E voulle explicar o porqué. Porque el se xogou o seu patrimonio e puso su pasta. Usted cogió, puso el dinero de todos los demás y no cumplió la normativa que cumpliu ese señor. Porque ese señor se lle exigiu de todo, hasta donde eu sei. E a outros que conozco nin se quero contar, con proxectos bastante importantes para este Concello, que están aí. Entonces, home, eso é obsceno. Por qué? Porque son particulares que se xogaron máis de 1,000,000 e pico de euros en poñer a funcionar certos negocios dos cales a vostede lle gusta presumir, pero que lle puxemos pegas e que lle exigimos pouco menos que por un ladrillo había que ir cun pincel. Entonces, si eso é o que quero decir, si eso teñen que cumprir os veciños e os promotores, o ten que cumprir o Concello. E non hai nada máis que discutir con esa premisa.
Non hai nada máis que discutir. E despois, non dixo eso, Brais, dixo que na anterior legislatura que el non quería entrar porque se fixeron barbaridades. Explique vostede cales. Dende logo como, sí, vostede, ou eu entendín así, ao mellor entendín mal. Non, ao mellor entendín mal. Eu entendín que se habían cumplido... No, se refería a Vilas Vivas. Vale. Eu entendín que se habían feito barbaridades. Entón pido disculpas. A mí non me importa pedir disculpas cando me equivoco. Non sei tampouco a que ven tanta risa, porque vos dou falando en plata con humildade un repaso a maioría das veces e non veño aquí presumindo. Vamos, é que Dios mío. Entonces, eu o que digo é que para min me parece obsceno que teña que ser a propia Xunta quen mande facer unha cousa. Por certo, Brais, non é solamente que non convoque con esa arrogancia que tuvo ahora, para eso sí que non lle dé risa, que a vostede quen lle tuvo que convocar foi Patrimonio. Entón non sea tan vehemente nas cuestións. É máis, isto non é surrealista, é máis. E diga vostede si minto, e que digan os compañeros, estaba na orde do día o de Vilas Vivas? No, sabe quen yo tuvo que decir? O Grupo Socialista, que o incluíran, porque senón non estaba previsto. E vostede sabe perfectamente que é quen dá as órdenes de facer eso. Ben, moi ben. Obviamente, hoxe decae, o problema sigue existindo. Non se pechan vetando mocións. O problema sigue existindo e vai a traer cola. Espero que sea para o ben de Ribadavia. Moi breves rogos porque xa é tarde e estamos, creo que todos e todas xa cansos e ademais empeza a facerse a calor. Dúas cousas. Primeiro, o mellor ahora se cambiou, pero penso que non vin, non me fixei, non vin bandeira do dereito LGTBI no balcón. Hoxe 25, sei que hasta 28 hai tempo, pero debería estar xa toda a semana desde o noso punto de vista como se facía antes. Creo que é unha reivindicación que por desgracia sigue sendo necesaria e quero mencionar tamén nese sentido un acto vandálico pequeno, pero simbólicamente indignante e importante, como é un establecemento e un colectivo que tiña unha faixa pendurada, unha bandeira LGTBI pendurada na Plaza de Abastos e foi intentada na noite de San Xoán ser arrancada. Entonces, bueno, nos o que sí creemos, xo fixemos públicamente varios grupos, o reitero aquí e me gustaría que o Concello manifestara esa condena, ese acto vandálico, non porque fora grave, que non o é grave no simbólico, grave e denota que queda moito por facer. Gustaríame que mañán, se pode ser, e se non hoxe, ou cando se poida, pero antes posible, se coloque a faixa no balcón que sempre se poña neste Concello nese sentido. Si se quere tamén no Castelo e outras cousas, pois tamén é compatible, pero sobre todo na Casa do Concello, que creo que aos fachas, aos intolerantes e aos ultras o que máis lle fastidia que este na casa de todos, que é o Concello. Teño outras cousas, pero vounas deixar para non desde o meu punto de vista non estenderme máis. E unha última cousa, que outro rogo, máis que nada porque hai un traballador que esta semana nos insultou en redes sociais. O noso grupo lle pediu que o retirara, porque senón íbamos a pedir que se lle abrira expediente, e evidentemente debeu ter medo, alguén con bo criterio aconsellou que retirar ese insulto. Evidentemente, como o retirou, a petición nosa non vamos a continuar nin a resistir nin a facer máis ruido con esta cuestión, pero sí que conste acta e esta petición do noso grupo do Ribeirón Común, que o alcalde en persona, non a concelleira de personal de servicios, que debería estar tamén porque é a súa labor,
pero tamén que este o alcalde, que é a máxima autoridade deste concello, lle dé un toque de atención que eses comportamentos non poden volver a repetirse. Mais se cabe cando o noso grupo foi totalmente escrupuloso no anonimato e en ningún momento. O que pasa que esa persoa foi tan avispada que se autodelatou. Vale? Entonces, que morra aquí o asunto, pero sí que me gustaría que a alcaldía e todos os que queran estar do goberno, que cantor máis mellor, si lle dean ese toque de atención que non se pode volver a repetir. Teño outros rogos que, para ser solidario con todos, deixo para outra ocasión. Grazas. Si, eu tamén vou intentar ser moi breve. Teño unha pregunta e varios rogos. A pregunta é se temos algunha idea de cando se vai abrir o centro de día e se a súa sesión vai a ser pública. Digo rogos tamén e me contestades todo xunto ao final ou vades un por un? Vale, non, vale, ben. Moi ben, pois paso aos rogos super rápidos. Me gustaría rogarlle ao Concello de Ribadavia que rexeite públicamente o ataque que se fixo a bandeira LGTB como en solidaridade para todas as persoas que se sinten representadas por esa bandeira, e é un acto vandálico. Pensamos que o Concello manifestar a súa repudia a este tipo de actos. E tamén os veciños nos preguntan se sería posible poñer badéns, porque en algunhas calles os coches van moi rápido, sobre todo de noite, e non respetan para nada as normas de velocidade. Francelos, San Cristóbal e na Franqueirán. E finalmente un rogo de que se solicite pintar a estrada á altura de San Cristóbal, que está moi mal pintada e é un peligro de noite para pode causar accidentes. Isto é todo para mí. Gracias. Bueno, eu tamén me sumo a miña compañeira e a Ribeira en Común, porque hai que facer valer o dereito de todas as persoas, como ben publicamos, e condear estes actos desde todos os lugares. Tamén vai a nosa solidaridade para o pueblo de Venezuela por os desastres que sufriron esta noite. Ben, eu teño algún rogo tamén. No Camiño da Barca estáse rematando, penso que hai algún veciño que pedira que se lle arranxara un muro dunha finca e que iba incluído neste proxecto. Non sei se é así ou estou equivocada, pregunto, máis que rogo. É que eu non sei exactamente a parcela que é, sei que está... Sí. Non, pois eu penso que esta persona que está convencido de que sí, por eso quería eu aclarar. Vale, é outro tema aparte. Vale, pedimos, por favor, que tamén nos piden en algúns povos que cando se fagan os desbroces, que se fagan con cuidado, porque a veces hai coches aparcados e saltan pedras ou outros que quedan pegadas aos coches. Por favor, que se teñan un pouquiño de cuidado cando se fagan. O pobo onde non chegou todavía ningún desbroce é Sant André de Campo Redondo. Ahora veñen as festas a próxima semana, pero está moi abandonado ese pobo. Non sei se vai ser o último, pero está moi abandonado. E como dixemos, xa descargamos do Concello 6 parroquias. Tamén non se sabe cando van a vir a limpar estas parcelas, ese agua que bueno, tamén en Santo André e en Arnoia, que non entendemos que a xente non poida pedilo e se amplíe a máis parroquias. Nos gustaríanos que se poida pedir e ampliar a máis parroquias. Preguntarlle por o proxecto da Grove de Sanín, da agua, que se quedou esquecido. E se mencionou antes, pero o Parque Canino foi algo que nos pedimos nunha moción tamén, se fixo gobernando vostedes, e agora está totalmente
entramado, vamos, non sei, vandálico tamén, parece xa que se fan ali actos vandálicos máis que ser do Parque Canino, que tamén se dixo. E nada, remato, que se nos deu a Feira do Viño do Ribeiro, o balance económico, e chamaron a atención dúas cosas que vou a mencionar. Aquí donde pon Bétula Cars, ao lado pon Cociña, que non entendo, que tamén donde colocaron os coches poderon aplaudir, non? Que eu creo que nos torsanos non. E despois e despois tamén gastos do Consello Regulador de Denominación Orixen Ribeiro, 3.800 gastos. Non só nos quitan, senón que aumentan gastos. Quero saber tamén de que son esos gastos. E nada máis, moitas grazas. Ven aquí na folla que me pasaron, grazas. Sí, moi breve. Quero só trasladarlle unha queixa que nos chega dos veciños porque o pasado sábado na Plaza da San Xoán, corresídeme se me equivoco porque eu non estiven, actuaron un grupo de gaitas o domingo, vale. E, bueno, según comentan, pois non lles, aos participantes da Escola de Gaita non lle deron nin aguas, tamén que non había cadeiras para o público, un profesor pois que chamou a concelleira e a resposta foi que non tiñan cadeiras, ese profesor tivo que xestionalas, algún pai con furgonetas que foron a buscalas ao colexio, entonces nada, se nos queixan desto, e tamén de que non había ningún representante do Concello en esta actuación. Entonces, para que se teña en conta para futuras actividades, pois, para garantir unha mellor planificación logística e atención que merecen pois as actuacións locais e culturais, vale? No, as cadeiras dices que foron a buscalas ao colexio. Bueno, pero se hai unha actuación hai que xestionar os recursos, hai que planificalos. Eu creo que non ten que haber ningún tipo de debate. Eu creo que non ten que haber ningún tipo de debate, unha queixa veciñal que nos trasladan e que hai que dar agua ás persoas que van a actuar, hai que ter cadeiras, se se queren sentar que se senten e se non que estén de pé, ou a sombra, ou donde sexa, e nada, hai que ter unha mellor planificación para vindeiras actuacións pois locais, culturais e de veciños que, bueno, que fan un labor importante. Nada máis. Sí, un rogo, non iba a facer ningún, pero é con respecto á Feira do Viño. Xo temos dito, pero para que quede claro e que lle quede claro ao grupo de goberno. Si non me equivoco, eu non as vin, si non me equivoco, este ano temos déficit, non temos superávit, vale? O último ano que se fixo por parte do goberno anterior, non sei se recordo mal, pero probablemente está aí para ver, probablemente tuvemos un superávit de 11.000, 12.000 euros. Entonces, non o digo por nada, Joli, non te poñas a defensiva antes. No, pero escoítame, digo, pero faz muecas. Digo, non o vou a decir por mal. Digo, a pesar de que tuvemos un debate, vámoslo deixar aí, hasta o punto de que me quedei eu solo no Concello a levar esa Feira do Viño por o mal entendemento que había entre o Concello e o Consello Regulador. E ese ano nos quitaron aínda máis cartos que o ano anterior. Entonces, eu
que, xa digo, era a persona que o levei, a pesar deso fomos capaces de facelo. Pero ben, dito o cual, como diría outro, eu sigo dicindo o mesmo, e vades ter o noso apoio. Si traedes aquí un receitamento expreso e a próxima feira do viño, a máis os ven fenomenal, fixadevos ben, que vos toca antes das eleccións. Nós estamos dispostos a que faga solo o Concello de Ribadavia. E se hai que facer unha modificación orzamentaria, que faga. Porque poñen, non necesitamos, e que acabo de escoitar, por eso interveño, que nin os diplomas, home. Eu tiña que discutir, e llas quitaba, as copas. Evidentemente non llas pagábamos, sabe ben, Brais, porque tamén non las intentaban cobrar. Me parece colmo. O sea, aparte de quitarnos cartos, despois non colaboran nin cas copas que tiñen aí de remanente que eran nosas. Entón, o digo claramente, eu, o Concello de Ribadavia, é o titular desa feira, é o que leva o chollo, e é o que tamén leva os golpes. O que pasa que, como afortunadamente nós o deixamos fora do debate político, porque ben o vedes, non entramos. E podíamos facelo, porque é a Xunta e nos podría dar xogo. Pero vos estou dicindo, vos estamos poñendo a vosa disposición un mecanismo e unha ferramenta que creo que non vai a discutir nadie, creo, dos que estamos aquí. O facemos solos, solo hai que atreverse. Vale, nada máis, gracias.